Ben, boas tardes, vamos a dar comenzo a esta sesión ordinaria do pleno de outubro. Permítame en primeiro lugar darlle un saludo especial á interventora do Concello de Grove, doña Beatriz, que nos acompaña aquí, que desde fai, pois, 5 semanas? 2 meses. Desde fai 2 meses, bueno, pois é a interventora do Concello do Grove e hoxe é o primer pleno ao que asiste. A partir de aí, tratamos o orden do día, donde temos como primeiro punto aprobar se proceder dos borradores das actas anteriores. Temos 2 borradores, concretamente o pleno do día 25 de setembro e do 30 de decembro. Estamos falando do ano pasado. Non pode ser, porque... Non, 30 de outubro de 2017. Exacto. 25 de setembro de 2017. Exacto. Bien. Pois... Si non hai comentarios que facer ao respecto, si, señor Meis. Sí, boas noites a todas e a todos. Vou a decir que personalmente eu vou a absterme neste punto porque non estaba como concelleiro nese momento e tamén quero aproveitar este primeiro turno de palabra para expresarlle á concelleira señora Domínguez o nosa máis sentido pésame polo pasamento do seu irmán. De nada. Sí, na acta do 25 de setembro de 2017, na páxina 10, hai unha errata, fai referencia a un concelleiro que non ten, que non existe nesta corporación, que é o señor Lamas Alfonso. É unha clara errata, que é unha intervención que fixen eu, e debe de se corrixir os apelidos. Lamelas Alfonso. Ben, pois tomamos nota. Esa emenda, señor Outeiro. Sí, pois, nos adherimos ao pésame que acaba de comunicar o noso compañeiro o señor Meis, e tamén recordarlle a concelleira que en esas 2 actas unha foi a petición da súa comparecencia, na segunda é a propia comparecencia, e lamentablemente un ano despois siguen sen facilitarnos a documentación requerida en eses 2 plenos. Entón tamén vámonos a abster. Moitas gracias. Procedemos entonces a súa votación. Votos a favor? Abstencións? 3. Queda aprobado por maioría. Pasamos ao punto número 2. Dou conta dos decretos da alcaldía emitidos desde a última sesión plenaria e concretamente o informe trasladado ao Ministerio sobre o período medio de pago a provedores según o Real Decreto 635/2014 e según este período medio de pago no terceiro trimestre de 2018 sitúase en 12,82 días, é dicir, desde que se presenta unha factura no Concello de Grove, desde que se aproba na Xunta de Goberno unha factura, tardamos unha media de 12,82 días en pagar. Polo tanto, creo que iso é unha moi boa noticia e reflicte a xestión económica que se está facendo en este Concello. A partir de aí, pasamos ao punto número 3, aprobación da Conta Xeral 2017. Como ben saben, voulle ceder a palabra á interventora para dar conta da comisión, xa está feita. Porque isto... Está dictaminada por comisión. Está dictaminada. Vale. Favorablemente por comisión. Sí, entonces como sabedes, era a comisión informativa para a publicación. Este é un procedimento, digamos, a inversa do que suelen ser os tratamentos habituales e, polo tanto, agora toca a votar a aprobación definitiva da Conta Xeral 2017. Non sei se teñen algunha intervención ao respecto, se non procedemos á súa votación. Como ben saben, é un trámite porque temos que cumplir ademais co Consello de Contas, se non me equivoco, non? Antes de rematar este mes de outubro. Ben, entonces procedemos á súa votación. Votos a favor? Abstencións?
Apróbase. Perdona, Félix. Abstencións todos menos nós. 8 a favor e 9 abstencións. Queda aprobada, polo tanto, a conta xeral 2017. E pasamos ao punto número 4, ditamen para aprobación dos criterios de productividade. Cedo a palabra a señora interventora para dar lectura do que foi a Comisión de Contas. Dictaminouse os dous puntos favorablemente pola Comisión, aprobáronse os criterios establecidos na proposta de alcaldía. Ben. Entón, como ben saben, traemos aquí os criterios de productividade porque, tal como recolle a normativa vixente, é de obligado cumprimento traer ao pleno os criterios de productividade e obxectivos. Estes criterios, como ben se había falado nunha reunión que tuvemos de voceiros e falamos sobre estes aspectos, había unha condición que ten que ser negociada cos sindicatos, así foi feito. E, de feito, pois temos unha proposta que está asinada polos sindicatos. Polo tanto, era máis unha condición que algúns dos partidos, ou creo que todos os partidos sabíamos ou se había posto en riba da mesa, para poder traela a pleno. Cumplido este requisito e este trámite, pois traémola hoxe a pleno os criterios de productividade. Ben, cedo a palabra, señor Meis. Sí, brevemente, porque, como ben decía, xa tivemos a reunión de voceiros anteriormente, por dúas veces tamén contando a Comisión Especial de Contas, pouco hai máis que dicir, pero como estarán de acordo con nós, todo aquel traballador, neste caso concreto por conta allea, que realiza unha función a maiores do seu traballo habitual, e en especial, tal e como recolle a proposta, por sustitucións temporais, por encomenda de novas tarefas, por necesidades organizativas, por especial disponibilidade, por incremento da xornada, por rendemento, é indiscutible que sexa por elo debidamente retribuído e co todos estes supostos se atopen meridianamente establecidos e debidamente normalizados, que é o motivo desta proposta. Entendíamos tamén como unha condición ineludible que esta proposta contase co consenso dos traballadores, como así reflicte coa firma dos representantes sindicais. Mais nada polo de agora. Moi ben, gracias, señor Lamelas. Sí. Bueno, visto que as cuestións que nos comentamos na primeira vez que tratamos este tema para traer a pleno foron subsanadas, sobre todo unha das cuestións que para nós era máis importante, que era que esta cuestión tivese o beneplácito dos representantes dos traballadores e traballadoras deste Concello. O Grupo Municipal de Esquerda Unida imos votar a favor. Esperemos que estes criterios pois permitan aplicarse unha aplicación áxil, unha aplicación sin ningún tipo de inconvenientes nin problemas, e que a experiencia que nos dé a aplicación destes criterios pois nos sirva para mellorar nun futuro, ou ver se estes son os adecuados, ou ben se temos algunha cuestión que mellorar nestes criterios por cuestións do día a día, que vexamos que hai cuestións que se nos escapan que non reflectimos aquí neste documento. E tamén quero aproveitar que estamos tratando este punto para reclamar unha vez máis, como levamos anos facendo o Grupo Municipal de Esquerda Unida, para que por fin este Concello conte cunha RPT e que se poña, digamos, o día, tanto o organigrama como o cadro de persoal funcionario e laboral deste Concello, xa que é unha cuestión que trae moitas xeivas aos servicios municipais que prestamos aos veciños, e que ano tras ano vemos como todos nos queixamos, o alcalde incluído, polas xeivas que esta casa, este Concello, ten en esta materia, e que impiden a este Concello pois prestar os servicios coa excelencia que se merecen as veciñas e veciños do Grove, e moitas veces con dificultades que son suplidas pois con horas extras, con traballo de máis que non debería ser así, e que non permiten axilidade adecuada á hora de levar adiante moitas cuestións. Por lo tanto, aproveitar este punto para que o Goberno pois poña a man neste tema dunha vez por todas e comecemos a solucionar este problema que ten esta casa. Moitas gracias, señor Lamas.
Sí, nós imos apoiar esta proposta que xa foi consensuada con sindicatos e representantes dos empregados municipais, agardando que se traia o máis axiña posible a este pleno a RPT para a súa aprobación. Agardamos que isto que aprobamos hoxe non se iba só para igualar soldos, senón para que se cumpla este acordo que fixa criterios de productividade, cuyo obxecto é a retribución do especial rendemento, o interese e a iniciativa coa que o empregado municipal desenvolve o seu traballo. Por elo agardamos que isto redunde en que se vexa unha mellora en positivo dos servicios municipais dende o Concello que dende o Concello se ofrecen aos veciños. Moi ben, moitas gracias. Perdón. Perdón. Sí, señor. Desde o grupo do BNG tamén imos a apoiar esta proposta da alcaldía. Pois me parece que aquí houve, como non tiña que ser de outra forma, unha negociación entre os sindicatos máis representativos e a alcaldía, e, pois, chegado a un acordo, nós, pois, nada máis temos que decir que darlle a súa aprobación. Me parece correcto que os traballadores negocien, que o alcalde negocie, e tamén nos parece moi correcto que en épocas preelectorales sexa máis fácil acadar consensos e acordos deste tipo. Entón, nos alegramos de todo. Moi ben. Pois a verdade que non sei que ten que ver unha etapa preelectoral con a negociación cos sindicatos, pero bueno, en todo caso, benvido o seu voto a favor para esta cuestión. Agradezo o apoio de todos os partidos políticos e, se me permiten, xa que saludeu en dúas ocasións a RPT, decirlles que, como ben saben, estamos traballando coa RPT. Este mércoles a 1 da tarde teñen os técnicos que están traballando a RPT unha primeira xuntanza cos representantes sindicais para avanzar xa unha primeira proposta borrador de organigrama que, como ben saben, a RPT é un documento que sí hai que negociar cos sindicatos e, unha vez, se chegamos a un acordo, sería o momento de traelo ao pleno. Nós temos marcado un calendario e esperemos que si se cumple, e espero que se cumpla, no mes de decembro, incluso, se fora necesario a través dun pleno extraordinario, teríamos a esa RPT, lóxicamente sempre cando, primeiramente, este totalmente acordada e negociada cos representantes sindicais. Ben, trasladado o apoio dos diferentes partidos a este punto da criterio de produtividade, pasamos á votación e, polo tanto, votos a favor, abstencións, queda aprobado por maioría. Pasamos agora ao punto número 5, ditamen para a aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora da taxa pola prestación de servicios no mercado municipal. Cedo a palabra tamén á señora interventora para dar conta do que foi a Comisión Informativa de Contas. Leveus a cabo pois a aprobación inicial para modificar a ordenanza reguladora da taxa dos servicios do mercado, aumentando nun 2%, e aprobouse, ditaminouse favorablemente. Ben, gracias. Como ben saben o que lles trasladamos, a proposta de traeros aquí a ordenanza reguladora da taxa pola prestación dos servicios do mercado municipal corresponde a dúas cuestións. Primeiro, actualizar normativamente e procedentalmente a taxa de mercados e, ademais, ir adecuando un pouco o que o espírito do que é toda a taxa, non? Que é cubrir os costes, cubrir cos ingresos os costes que xenera o servicio do mercado municipal. En este sentido, temos que recordar, e creo que todos ten que ter presente, que desde o ano pasado o mercado municipal pasa a ser de titularidade de Portos de Galicia. Ata o día de hoxe era un edificio titularidade do Concello do Grove e pagábamos unha taxa pola ocupación do solo, do chan, pero desde o ano pasado rematou o período de concesión e as prórrogas posibles, polo tanto xa non había pé a máis concesións, de tal xeito que é un edificio que pasa a ser patrimonio de Portos de Galicia e polo cal ahora Portos de Galicia nos vai a pasar unha taxa que, si o ano pasado polo uso do suelo pagábamos en torno aos 8.000 euros anuais, ahora vamos a pasar a pagar 24.000 euros anuais por taxa de uso de chan e de edificio. Certo é que somos moi conscientes que a subida do 2% non vai cubrir todo o coste que nos supón o mantemento do mercado municipal, pero é certo que é unha taxa que progresivamente vamos a ter que ir incrementando para ir cubrindo un pouco o déficit que nos está xenerando a xestión do mercado municipal. Por outra parte,
temos que ser conscientes que o mercado municipal necesita dun pulo, necesita de apoio, necesita de promoción para que sexa un referente en canto a produto e a canto consumidor e que podamos aumentar clientela, e en ese línea pues, está traballando nos últimos anos. Entendemos que a taxa que pagan as placeiras e os usuarios do mercado municipal tampouco debe ser moi elevado, porque senón desincentiva grandemente o uso e a ocupación dos postos do mercado, de tal xeito que certo é que a día de hoxe pois hai un bo número deles, pero algúns espazos que están libres sin ocupar e, polo tanto, pois parece que non é moi atractiva a día de hoxe a actividade do mercado, máis estacionalmente en uns meses, pero desde logo despois o inverno faise un pouco longo. Este é unha pouco o criterio e por a razón, por suposto, cuestións técnicas que se nos trasladan e polo tanto traemos a aprobación, pois a ordenanza, a modificación desta ordenanza. Ben, dito isto, cedo a palabra, señor Meis. Gracias. Cando se tratou este asunto na Comisión Especial de Contas, nos botamos de menos un informe que solicitamos a intervención se nos facilitara, que viña a ser unha simulación ou informarnos da recaudación do 2017 o que supondría este incremento para de cara ao ano 2018. Moi dilixente, a señora interventora nos fixo chegar ese dito informe, pero abundando na súa dilixencia tamén nos remiteu hoxe un informe sobre os gastos e estado de liquidación do presupuesto referente ao mercado, que de nos ter estes informes na Comisión Especial de Contas, esta pregunta que ahora lle vou a facer lle houbera trasladado na Comisión Especial de Contas, pero non queremos pasar a votar quedándonos con esta dúbida. Esta é que nos reflicte que a recaudación o ano pasado foron de 55.162 euros no 2017, o que se estipula con un incremento de un 2% para 2018 de aproximadamente 1.000 euros, 56.265 euros. Ben, pero no apartado de gastos, aquí o informe que nos pasou, discúlpenos un pouco a nosa, digamos, ignorancia, está tan esquematizado e tan técnico que non acabamos a entender ou a descifrar cal é realmente o coste. Polo que vexo, no peor dos casos serían 78.400 euros, porque serían as partidas presupuestadas para eso, pero os definitivos son 99.000 euros. O sea, estamos casi a falar de 40 e pico mil euros de desfase. O sea, o déficit que genera o mercado sería de 40.000 euros. Vamos a ver. Preferiría que mo explicara a señora interventora. Son capaz de ler un cadro tamén, pero bueno, non se preocupe, señora interventora. Pero bueno, considero máis opción. Vale. Señor Lamela. Sí, bueno, desde Esquerda Unida ante esta proposta dunha subida media do 2% na taxa polo uso do mercado municipal, ímonos abster por varias cuestións. O primeiro é porque non vemos o suficientemente fundamentado
que se aplique ese 2% de media, porque non un 1, porque non un 3, porque non un 5, porque non un 4. Non sabemos se consultou cos usuarios pagadores desta taxa esta cuestión que estamos tratando hoxe aquí, cal é o seu parecer, cal é a súa postura. Tampouco hai unha cuestión que nos interesa moito, non creo que non solamente o Grupo Municipal de Esquerda Unida, senón que lle debe interesar moito a todos os veciños e veciñas deste Concello, é se este goberno municipal, a vida conta do remate do prazo da concesión e de todas as prórrogas posibles do edificio do mercado municipal con Portos de Galicia, se fixo algún tipo de negociación con Portos de Galicia ou se fixo algún tipo de intento por chegar a un acordo para negociar esta cuestión, tendo en conta o especial interés económico-social que ten esta actividade do mercado para o noso Concello e para as arcas municipais. Está claro que as relacións entre o alcalde do Concello do Grove e o presidente de Portos de Galicia non son as mellores, é públicamente coñecido, pero gustaríanos aproveitar este pleno para coñecer se algo se ten feito neste eido. Temos que dicir tamén que non nos parece excesiva tampouco esta suba, non... polo tanto tampouco imos a votar en contra porque nos pareza unha suba excesiva, a vida conta da suba que sí que lle repercute o Concello no pago de taxas, pero a cuestión de se os pagadores da taxa foron polo menos consultados para coñecer a súa opinión ou para coñecer tamén o impacto que bueno, xa vemos que o 2% é bastante pequeno, apenas varía, pero sempre hai que contar co tecido social do Concello para estas cuestións e, sobre todo, se algún tipo de intento por parte deste Concello para que esta suba desta taxa pois non fose a que realmente ten acabado sendo. Nada máis de momento. Moitas gracias. É que aí temos un problema. Casi che pediría... Xa se escoita, xa está. Ahora sí. Ben, informar que un representante do BNG estuvo a mañá nas oficinas municipais e foi o que pideu esta folla de gastos e nos parecía máis de acorde que se pasara a todos os grupos para que tiveran a máxima información a hora de valorar e votar esta proposta do goberno. Decir tamén que fai 13 meses, curiosamente na acta que hoxe vimos a aprobar, que non é, fai 13 meses nos rogos e preguntas, pois como se acaba de aprobar a acta, entón isto xa é verídico, o señor Outeiro Padín indica o seguinte: indica que a través da prensa souberon que o señor alcalde tivo unha reunión con Portos ou coa Consellería do Mar, na que só falaron de facer unhas reparacións do Corgo. Sinala que lles sorprendeu que non trataran nada de novo do Porto do Grove, nin de ampliación do abrigo de Meloxo, e di que lles parece que non se van a reverter os terreos ao Concello do Grove, como o uso destes non ten nada que ver co uso portuario. Como sempre, como eu estaba enterado pola prensa, pois distaba bastante do que realmente se falara ali, non? E entón vostede, na súa resposta, fala que na reunión que mantiveron co Consello do Mar e que tamén estaba o presidente de Portos, sinaloulles que o Grove precisaban dun porto deportivo e pediulles que tamén se iniciaran os trámites para lograr un novo porto pesqueiro. Recordoulles a presentación que fixeran no 2010 no Grove co señor Campana. Tamén lles falou da ampliación de Porto Meloxo, pero que lle responderon que a Cofraría de San Martiño presentara unha alegación ao proxecto e que o están estudando. Sobre a desafección de portos que lle dixeron que sería difícil porque xa é patrimonio da Xunta de Galicia e son os titulares desa propiedade. E aquí importante isto que vostede dixo en setembro do ano pasado, que ademais remata a concesión do edificio do mercado municipal e que ou ben a prorrogan por 10 anos máis, non? Ou ben a xestiona Portos directamente. En cal das dúas estamos? Non é así. Non é así
pois é unha acta recién aprobada. Vale, pois a cuestión é que Portos nos trasladou un informe, unha información o ano pasado dicindo que remataba a concesión que se nos daba para o edificio. Edificio, por certo, construído polo Concello do Grove, que todos recordamos nos anos 80. Ben, entonces, que pasa? Que chegou un momento en que xa non había capacidade de máis prórrogas. Entonces, a posibilidad que daba a Portos era, se o Concello do Grove quere seguir xestionando ese edificio, vai a ser a través dunha tasa, porque ese edificio pasa a ser parte nosa. Que o que ven aquí é sin frase, e remato, que neste xito mañe ter que pagar 22.000 euros ao ano pola concesión do mercado municipal. Claro. No, déxame explicar. Entonces, antes non estábamos pagando polo edificio do mercado, estábamos pagando solamente polo chan. A partir de aí, claro, nos dan unha concesión para que nos xestionemos o edificio do mercado por 10 anos prorrogable, ou pasa a ser xestionado directamente por Portos. Iso é o que recolle esa acta. Entonces, como tomamos a decisión, porque sabemos como funciona Portos e entendemos que se Portos xestiona o mercado do Concello do Grove, posiblemente o mercado peche, tomamos a decisión, a pesar de que temos que pagar 24.000 euros de tasas anuais, tomamos a decisión de seguir xestionándolo nós. Polo tanto, solicitamos xa unha concesión polo edificio. Cousa que hasta ese momento non había, por qué? Porque era un edificio noso, pero como estaba en terrenos de Portos, ao rematar o plazo de 10 anos máis 2 prórrogas, xa non se pode prorrogar máis, digamos, a explotación e a xestión directa sin pagar tasas a Portos. Desde o ano pasado temos unha concesión a 10 anos pola cal temos que pagar unhas tasas por ese edificio que antes era municipal, aínda que estaba en terreno de Portos. Así pois, podemos haber tomado dúas decisións, unha, darlle a Portos e que Portos o xestione, ou seguir como estábamos, pero a diferencia cal é que en vez de ter a titularidade do edificio nós, pasou a ser patrimonio de Portos de Galicia. A través deso, a concesión que nos dan son de 10 anos. Ben, eu creo que vostede non teña maioría absoluta para tomar ese tipo de decisións e debería de ser consultado con todo o pleno. Mamma mía. Mire, señor Euteiro, espere que ainda non ten uso da palabra. Hai decisións que corresponden á Xunta de Goberno e incluso á Alcaldía, porque así o colle a lei de bases de réximen local. Poden gustar máis ou menos, pero as competencias do pleno están moi tasadas. Moi tasadas. Entonces, aínda que non lle guste, a decisión de tomar a decisión de continuar cunha concesión ou non Portos corresponde a Xunta de Goberno local, e iso foi o que fixo a Xunta de Goberno local. É unha competencia que a día de hoxe temos. Cando gobernen outros tomarán outras decisións. Por certo, como fixeron todos os gobernos durante todos estes anos, durante todos estes mandatos anteriores. Non sei por que ahora lle sorprende, e aproveito xa para adiantarme ao punto siguiente dos festivos locales, resulta que toda na historia do Grove sempre tomaron a decisión dos festivos locales a Xunta de Goberno local, e agora, bueno, pois parece que molesta que se tomen esas decisións e hai que traerlas a pleno. Bueno, aínda hai cousas que a Xunta de Goberno é competente. Por certo, cada vez a Xunta de Goberno ten moitas máis competencias que o pleno. O pleno finalmente vai quedar un órgano de debate político. Decisións de pleno cada vez son menos. Un pexón, un orzamento, unha modificación de tasa e algunhas cuestións máis. Pero do que fai uns anos tiña competencias do pleno, as competencias que ten a día de hoxe, cada vez menos, porque se quere favorecer a xestión diaria de un concello, e iso faise a través da Xunta de Goberno local. E a decisión de si esa concesión seguía ou non correspondía, compete á Xunta de Goberno local. Bueno, concretamente incluso corresponde á alcaldía, pero como en este goberno que formamos a maioría de delegacións están na Xunta de Goberno, é a Xunta de Goberno a quen as toma. Entonces, é certo o que recolle esa acta, era que hasta o ano 2017 o Concello de Grove non pagábamos nada polo edificio do mercado porque era noso. A partir de aí rematou ese período de tempo e automáticamente ese edificio pasa a ser propiedade de Portos de Galicia.
pasa a ser propiedade de Portos de Galicia. Entonces, Portos de Galicia nos traslada dúas condicións. Unha, ou Portos de Galicia xestiona directamente o mercado municipal, ou dúas, damoslle unha concesión ao Concello de Grove por 10 anos para xestionar o que xa é noso, que é o edificio do mercado. E esa foi a decisión que tomamos. Cando hai variación no patrimonio do Concello, como é este caso, pois debe de consultar o Pleno. Porque hai unha variación no patrimonio do Concello, porque un edificio que era do Concello deixa de selo. E é verdade que pasa a outra administración. Pero, dúas, no tema do canon, eu penso que había que renegocialo a baixa e seguir pagando prácticamente ou amenazar a Portos con endosar o mercado municipal, pero habría que negociar algo e non baixar as orellas, que é o que parece que se fixo aquí, e dicir siguana a todo o que puxo Portos encima da mesa. Sí, no, e anuncio que o noso voto a esta subida de tasas, pois en principio vai ser contrario. Ben, entonces, mire, por seguir co que acaba de falar o señor Outeiro, despois contesto o señor Lamelas. Miren, un cambio de patrimonio en este caso que está obligado por lei, por normativa e por o réximen polo que se rixe Portos de Galicia. Non serei eu o que está reclamando por activa e por pasiva o cambio de xestión da zona portuaria no Concello do Grove. Creo que me poden achacar moitas cousas, pero desde logo iso non. Segundo, negociación e Portos de Galicia é contradictorio. Señor Outeiro, é inviable, é imposible. Portos de Galicia, polo menos no Grove, non negocia. Entonces, como utopía está moi ben, como espacio ideal é maravilloso, pero temos un presidente de Portos de Galicia que co Grove non negocia. Por lo tanto, aplica a lei de tasas, que como sempre di el, e sei que lle vai a molestar, porque outro día me trasladou nunha reunión que tuve coa conselleira de Pesca e coa conselleira do Mar, perdón, e el mismo tamén presente. Sei que é moi seguidor destes plenos, porque está informado de todo o que eu lle traslado a él en estes plenos. Entonces sei que mañán va a estar un pouco, polo menos, revolto, non lle vai a gustar. Pero, lamentablemente, é imposible negociar co presidente de Portos de Galicia porque non dá pé. Entonces saca a lei de tasas de Galicia e entonces, como che di claramente, miren, iso é unha actividade económica e como esa actividade económica ten unha repercusión económica, estamos obligados a cobrarlle tasas. E máis, como todo isto xa ben regulado, na lei de tasas de Galicia hai exencións que as temos solicitadas, por poñerlle un exemplo, para aqueles espacios que non xeneran unha actividade económica como pode ser o Club Náutico. O Club Náutico, que tamén é unha concesión de Portos de Galicia, a cual tamén temos que pagar unha tasa, aí hai unha sección, creo que recordar, do 90%, e entonces pagamos menos. Pero hai outras que é inviable. O mismo, pero que o mismo nos pasa con Mercadillo dos Venres, o mismo nos pasa con toda a festa do Carmen e todo o que se instala ali, ou por poñerlle outro exemplo, coa festa do Marisco. Este ano pagamos pola tasa da festa do Marisco, se non recordo mal, 14.000 euros por 10 días. Bueno, pois isto é Portos de Galicia. Podíamos dicir, oi, que isto é unha promoción do produto galego, do produto do Grove, do produto do mar, vinculado á Consellería do Mar. Curiosamente, a única vez que a Xunta de Galicia subvencionou a festa de Marisco en unha dimensión que nós consideramos importante foi cando gobernou o bipartito, cando o presidente Touriño foi presidente e a conselleira era Carmen Gallego. Aí nos deron 120.000 euros de subvención por promocionar o produto de pesca nas rías, pro produto galego das nosas rías. Foi a única vez que tivemos unha subvención desas características. Bueno, parecese que non interesa moito. Ahora, con Portos, eu xa non espero absolutamente nada. Nada. Pero nada. Entonces, e xa non digo eu, é que xa o di a propia Xunta de Galicia. Non esperen vostedes nada. Hai que ver os orzamentos 2019 da Xunta de Galicia para o Grove. Miren vostedes o listado de orzamentos da Xunta de Galicia para o 2019 aquí no Grove e somos o último concello do Salnés. O último. 50.000 euros. Que se falaba da famosa obra de Porto Meloxo que seguimos esperando, 50.000 euros.
cando en outros concellos hasta se invirten casi 3 millóns de euros. Se me criticaba o presidente de Portos de que ese porto pesqueiro que eu lle pido para despois reconvertir o actual en porto deportivo era inviable, porque estábamos falando do orzamento que había adiantado daquela a Portos Galicia entre 8 e 10 millóns de euros. Bueno, este ano 2019 se van a invertir 3 millóns de euros en algunhas localidades por parte dos Portos de Galicia, non hai problema. Home, despois de non facer nada no Porto do Grove durante estes 10 últimos anos, a última inversión importante que fixo Portos de Galicia no Grove fixo tamén, curiosamente, o goberno de Emilio Pérez Touriño sendo Jacinto Parga presidente de Portos, que foi a remodelación de todo ese aparcadoiro. Todo ese aparcadoiro de aí. Así pois, negociar con Portos de Galicia non é unha igualdade, é totalmente o contrario, é, se me permite a expresión, un oxímoron. A partir de aí, se falou coas persoas afectadas, sí, se tuvo incluso esta tarde unha reunión, entenden perfectamente, xa se lles había adiantado pola concelleira Emma Torres, que é a que leva todo o tema do mercado, o entenden perfectamente, e a partir de aí, bueno, pois non xenera máis cuestións ao respecto. Ben, polo tanto, falado esta cuestión, señor Outeiro. Pois a verdade é que me sorprende a súa postura. Eu penso que xa o tema que ten vostede con Portos é algo xa de carácter persoal, porque eu observo como concellos próximos con alcaldes do seu color, como pode ser a Illa de Arousa ou como pode ser Cambados, están recibindo obras, inversións e cartos de Portos continuamente. Por lo tanto, eu, polo ben dos Portos do Grove, lle pido, señor alcalde, que cando teña que negociar con Portos mande a outra persoa. Delegue, xa que vostede sabe tamén delegar, e delegue en outra persoa que represente o Concello do Grove para poder sacar algo beneficioso para todos. Nada máis. Señor Outeiro, miren, eu carácter personal e problemas personales non teño con ninguén. Teño moi claro cal é a miña labor política. Os meus posibles enfrentamentos poden ser a nivel político. Faltaría máis. Con José Juan Durán, ciudadano galego, non teño ningún problema. E que máis non me xenera ningún tipo de interés. Eu co que teño un debate político, porque eu sou un cargo político e ele é un cargo político, é co presidente de Portos de Galicia. Por certo, na illa van a facer unha inversión moi importante, pero cando se informa vostede un pouquiño, aí creo que máis para contentar cuestións da propia cofradía da illa que ao propio goberno da illa. E en Cambados pasa o mismo. Se traballa máis para satisfacer demandas da propia cofradía de Cambados que do propio Concello de Cambados, porque eu falo moito cos meus colegas, a alcaldesa de Cambados, Fátima Val, e o alcalde Carlos da illa, e lle podo garantizar que teñen os mesmos problemas que podo ter eu. Curiosamente aí, si é certo que as cofradías parece que teñen mellor consonancia e lles fan inversións. En calquer caso, eu vou seguir defendendo os intereses do meu pueblo, que é o que me corresponde agora. E o digo alto e claro. Sei que non lle vai a gustar, porque sei que está mirando hoxe o pleno, e mañán seguramente pois non lle vai a gustar nada. Co presidente de Portos de Galicia, o Grove perde. E leva anos perdendo. E máis, con esta Xunta de Galicia o Grove perde. E sempre que goberna o Partido Popular, o Grove perde. E aos datos me remito. Datos obxectivos. Que, por certo, xa adianto que falarei nos próximos días de todos eses datos obxectivos. E non hai outra cuestión, por certo, ou unha cuestión máis. Teño as competencias da alcaldía e a mí me compete negociar. E eu vou a defender os intereses dos meus veciños sempre. E en eso sí que non penso delegar, porque ademais xa lles digo, non hai interés ningún por facer nada en este pueblo, por parte da Xunta de Galicia. Ningún. Outro exemplo, para que vexa a situación para negociar con Portos de Galicia. E pode ver que é un tema que me apasiona, Portos de Galicia. Na última reunión que tuve co presidente de Portos e a conselleira do Mar, en esa negociación que eu intentaba levar a cabo para sacar cousas adiante en intereses dos veciños do Grove, falamos de que estaba pasando coa autorización da reforma do parque que temos aí atrás para facer un parque para os rapaces, un skateboard. E ben,
Me decía o presidente de Portos que iso non era un problema deles, que era un problema técnico porque desde o mes de xuño lle habían pedido un informe preceptivo de patrimonio. Informe preceptivo de patrimonio. Por certo, que nunca informaron ao Concello do Grove dese informe que pedían a patrimonio. Como normalmente faise no Concello, cando alguén a pedir unha licencia e está afectada por patrimonio, se lle informa. Oi, isto hai que tramitalo a patrimonio. Eu me enterín en aquela reunión. Fai, pois, posiblemente antes da festa do marisco. Foi a reunión. Vale, pois tramitamos os compañeiros, este goberno tramitou con patrimonio e en 2 semanas obtuvemos o informe favorable de patrimonio para obter a autorización. Curiosamente, desde o mes de xunio non se había movido nada e en 2 semanas resolveuse un pouco o problema. Cando hai interés, as cousas salen. Cando hai interés, as cousas salen. Ahora estamos esperando que nos autoricen a obra, creo que xa o van a facer, porque onte nos mandaron as condicións, unhas condicións, 16 páxinas de condicións que hai que suscribir, que as firmamos, e xa están en Portos de Galicia, e polo tanto eu espero que nos den unha autorización. Pero miren, desde o mes de abril que presentamos ese proxecto, que o paga o Grove, o 100%, e o único que pedíamos era unha autorización, hasta o día de hoxe ainda non a temos. Eu creo que esta semana vamos a ter. Si fora católico e creyente estaría aleluya. Pero creo que vamos a ter. Imagínese o que ten que ser, o que é negociar pois a ampliación de Porto Meloxo, Porto Deportivo, o mercado municipal, etcétera. Xa non lle digo nada da reforma da Esplanada. Que é lamentable como está, lamentable, pero nos din que iso compete ao Concello do Grove porque son obras de mantemento. Bueno, si iso, reformar unha plaza e obras de mantemento, entonces creo que temos que facer un cursillo entre o que é inversión e mantemento, porque desde logo non se sostén. Pero bueno, iso xa é outra cuestión a debatir. Así pois, procedemos á votación do punto número 5, ditamen para a aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora da taxa pola prestación de servicio no mercado municipal. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobada por maioría. Pasamos agora ao punto número 6, ditamen para a fixación do calendario laboral festivos locales 2019. Cedo a palabra ao señor secretario. Para facer constar que a Comisión Informativa Xeral reunida o 23 de outubro de 2018 ditaminou sobre o seguinte asunto. Proposta de ditamen para a fixación do calendario laboral de festivos locais de 2019. En base á normativa establecida, propónse o 6 de marzo de 2019 e o 16 de xullo de 2019. Pásase a votación do asunto, quedando o seguinte resultado. Votos a favor 3 do Partido Socialista e votos en contra 5 do resto dos partidos do PP, Esquerda Unida, Partido Galeguista e BNG, quedando polo tanto informado desfavorablemente para levar ao pleno da Corporación en calidade de ditamen. Moitas gracias. Pois como acaban de escoitar, nós traemos unha proposta que é a mesma que traemos desde o ano 2015. É unha proposta de festivos locais, entendendo que sería unha competencia realmente de alcaldía ou de goberno, e así o seguimos defendendo, porque ademais, curiosamente, o mellor o señor secretario que estará máis informado que a mí me podrá corrixir, o calendario laboral de España o establece o goberno e o calendario laboral da Xunta de Galicia o establece o goberno da Xunta, non pasa polo Parlamento nin pasa polo Congreso, pero bueno, aquí como os concellos parece que non temos unha certa capacidade para tomar estas decisións, nós seguimos defendendo que é unha competencia de Xunta de Goberno local, pero se trae a pleno. Desde fai moitos anos vimos trasladando que defendemos como festivos locales dous, o 16 de xullo por ser a festa do Carmen, por ser unha vila mariñeira e polo todo que significa, e ademais outro non vinculado a ningún evento religioso e si a un evento que no Grove cada vez ten máis arraigo, como é o Entroido. Por eso sempre propoñemos o mércores de cinza, que este ano cae no 6 de marzo. E por eso defendemos a nosa proposta, o 6 de marzo como festivo local e o 16 de xullo.
Se o 16 de xullo creo que non xenera debate, o 6 de marzo parece que xenera máis problemas. Nos defendemos eso porque pola importancia que cada vez máis o entroido do Grove está acadando na nosa poboación e incluso na comarca. Eu creo que é un entroido de referencia, é un entroido e uns días que se viven con pasión por todos os veciños e veciñas, e que desde logo creo que se máis días houbera para poder establecer como festivos locales, máis resultado e apoio terían. Temos que ver ademais xa que o entroido empeza días antes, ten días moi importantes como é o día das comparsas, e despois, por suposto, todo o que ten que ver co martes de entroido e o mércores de cinza. Nós entendíamos que era un apoio, ou entendemos que é un apoio, ademais temos solicitado para a festa do entroido do Grove o recoñecemento de festa de interese galego, expediente que está na Xunta de Galicia, que esperemos que se resolva favorablemente, o que nos daría un impulso, un pulo máis e un reforzo ao que é o entroido no Grove. Por eso defendemos esta data e por eso entendemos que é pois un cambio que a sociedade no Grove pois acolle e respalda, porque hai que ver claramente como se vive esta festa de entroido no concello de Grove. Así pois, nós propoñemos estas dúas datas, que son o 6 de marzo e o 16 de xullo, principalmente polas causas e razóns que aquí estamos explicando. Ben, abrimos turno de palabras, señor Meis. Sí, moitas gracias. Ben, agradecemoslle desde o Partido Popular estas explicacións que nos está dando agora, porque as votamos de menos o día que nos presentaron a súa proposta na Comisión Informativa Xeral. E son explicacións que non se sosteñen por ningún lado. Que significado ten fixar como calendario, no calendario laboral como festivo local o mércores de cinza? Que se celebra o mércores de cinza? Cando se fixa tería moito máis sentido fixalo o martes de Carnaval, que é o día grande do desfile. O mércores é o único que se fai, que se pasa como outros anos, queda aí no medio. O martes non se fixo nada, anulouse o desfile o martes pola choiva, trasládase a un sábado posterior, e o mércores quedou aí no medio, que nadie sabía de que significado tiña. O sea, afluencia da comarca, se é festivo local, entendemos que Meaño, Sanxenxo, Cambados non é festivo local, entonces a afluencia da comarca cero. A afluencia da comarca cero. Si viñeron cando foi sábado, cando se fixo o festival o desfile o sábado, si viñeron porque viñan de outras comarcas, pero viñan un sábado porque xa se habían celebrado os desfiles en outros sitios e tiñan os disfraces e os traballos feitos e viñeron aquí a amosalos e, bueno, se de casualidade que hai algún premio, pois benvido sexa tamén. O que realmente perxudica o entroido é a mala organización. Eso é o que perxudica o entroido. E as malas críticas desa mala organización xurden, como pasou ano pasado, na prensa e nas redes sociales. Eso é no que hai que mellorar. Para declaralo de interés turístico ou de interés xeral, o que hai que facer é unha boa organización e facer as cousas ben. Que se declare o mércores de cinza, festivo local ou non, non perxudica os intereses do entroido. E máis, o que vostede está perxudicando é o traballo dun colectivo con esta decisión. Nós, como fixemos como dixemos xa na Comisión Informativa, votamos en contra desa proposta. Sobre todo, aceptamos a do día 16, Día do Carmen, e non vamos a aceptar, vamos dar en contra do 6 de marzo. E o Partido Popular presentou unha moción, como emenda a esta proposta súa, presentou unha moción que se debatirá posteriormente como moción de urxencia con outra proposta. E dicía que San Martiño é unha festa senlleira, tradicional no Concello do Grove, como tamén o é na parroquia do Grove, como tamén o é a San Vicente na parroquia de San Martín, ou na parroquia de San Vicente. Pero decía tamén que hai un colectivo que fai un traballo para que esta tradición non desaparezca, e vostede está despreciando ese traballo. Con esta proposta a vostede dalle igual ese traballo. Traballo de xente que perde dos seus momentos coa familia, que perde do seu tempo libre, pedindo polas portas, organizando, contactando con axencias de orquestas. Con esta postura que vostedes están a plantexar, desde logo, non apoiamos, que é o que temos que facer. Ser consecuentes con ese traballo de xente que é realmente a verdadeira espírito do povo. Esa xente, non só os desta asociación, sino de moitas asociacións
que levan un traballo altruísta para que non desaparezcan as tradicións, como fan as fogueiras de San Juan, como fan outras festas tradicionais que temos aquí no noso concello, e que fano de maneira altruísta para que non, igual que no deporte ou con outras asociacións. E o que temos que facer das institucións públicas é apoiálos e botarlles unha man e non poñerlle pau nas rodas. Para non estenderme máis, pois reiteramos o noso voto contrario a esta proposta. Máis nada polo de agora. Moi ben, moitas gracias, señor Lamela. Ben, quero recordar que estamos falando da fixación do calendario laboral para 2019. E como este grupo municipal leva facendo sempre que desde que se trae a pleno esta cuestión, da casualidade, como deu casualidade nun punto anterior, de que nunha das actas de pleno que acabamos de aprobar, curiosamente, aparece este mesmo punto, nos remitímonos o que dixemos o 25 de setembro de 2017 e o que dixemos no 2016. Estamos ante unha cuestión laboral, de calendario laboral, e nós consideramos que para evitar tamén estas liortas, estes problemas que estamos tendo desde que se debate en pleno esta cuestión, de que si un día, que si outro, esta é unha cuestión que hai que consultar cos comités de empresa constituídos dentro das empresas do Concello do Grove, cos sindicatos e tamén cos centros educativos onde estudian os mozos e mozas do noso Concello e as AMPAs e direccións destos centros, para que nos fagan chegar as propostas e podamos tomar unha decisión a este respecto. Como isto non se nos leva facendo caso ninguna das veces que o propoñemos, sempre se di que é unha gran idea, que carai, pois é certo, estamos falando do calendario laboral, pois deberíamos falar desto e tal, pero aquí as boas ideas parece que lle teñen tirria a vostedes. E bueno, como isto non é así, tendo en conta que temos que aprobar unhas datas para o calendario laboral de 2019, o que é tocante aos festivos locais, o Grupo Municipal de Esquerda Unida non comparte unha das datas propostas pola alcaldía. E non porque teñamos nada en contra do Entroido, todo o contrario, encántanos o Entroido, somos partícipes do Entroido e queremos que o Entroido do Grove siga medrando e gañando seguidores e popularidade e participación tanto de veciños e veciñas como de quen decida pasar esas datas acompañándonos neses días de festa pagana que temos aquí no noso concello. Pero tamén hai que ter en conta que unha data moi arraigada no noso concello, como é o 11 de novembro, o Día de San Martiño, é unha cuestión tamén tradicional no noso concello, e ademais este ano, pois, 2019 coincide nun luns. Cuestión que laboralmente e a nivel de festivo pois cadra moi ben tanto para as persoas traballadoras como para as empresas que desenvolven a súa actividade no noso concello. E analizando estas cuestións desde este punto de vista, pois esta é a proposta xunto co 16 de xullo que nos imos a defender neste pleno. Polo tanto, non apoiamos a proposta da alcaldía. Moitas gracias, señor Outeiro. Ben, efectivamente, xa van 4 anos alá de poñendo festivos. Aquí sempre se dixo de, efectivamente, consultar a comunidade educativa, consultar a comunidade empresarial, consultar os sindicatos, consultar o comercio, consultar a hostelería, pero aquí nada. Aquí chega o señor alcalde sempre coa súa digamos, maioría absoluta mental, porque vostede o que ten é maioría absoluta mental, pero non real. ¿Sí? Vostede cree que sempre vai haber
conxurar os astros para que alguén se absteña ou non veña ou tal, e sempre sacar as cousas adiante. E neste caso, teño que dicirlle que non, pola nosa parte non vai ser así. De feito, hoxe nos deron no rexistro, perdón, no edificio administrativo a demanda da Xunta para establecer os días festivos, e non sei por que os astros se confabularon tamén, porque teñen de prazo hasta 11 de novembro de 2018. Enviado pola Xunta, o prazo para enviar os días festivos. Curioso, non? Hasta se confabulan aquí desde a Xunta. E decir que efectivamente nos vamos a apoiar outro tipo de festivos. Efectivamente vamos a apoiar a San Martiño, que é o patrono de Ogrove, pero patrono de moitísimas parroquias de Galicia. San Martiño era un monxe que naceu na Panonia, en Hungría. Está reflexado ali na igrexa, que era un garda imperial, polo tanto, un home militar, pero, sin embargo, que era xusto. E, por eso, despois deixou os hábitos, se fixo bispo de Tours, e foi importante para os galegos o que foi San Pablo a Xesucristo, foi San Martiño a Prisciliano. Sí? Foi defensor dos priscilianistas e só se reconduceu a súa amizade cos bispos que condenaron a Prisciliano, pedindo que se deixara de executar a priscilianistas. Por lo tanto, ten unha tradición desde o século IV, V en Galicia, arraigado, profundo, e que decir despois do outro San Martiño, que tamén veu de lá, que foi San Martiño de Braga. Pero bueno, daría para falar horas e horas destes dous. Só un detalle. Este outro San Martiño, no seu momento, era a persoa máis culta de Europa. E estaba aquí, en Galicia. A persoa máis culta de Europa. Ben, conforme o que se dixo antes da patrona dos mariñeiros, hai un error bastante grave, que é considerar que a Virxe do Carme pois ten unha tradición de patrón dos mariñeiros. Non é certo. O patrón dos mariñeiros é San Pedro. San Pedro era o mariñeiro, que estaba ali pescando no lago de Galilea. Chegou Xesucristo, mandoulle botar as redes, e dixo: Pedro, sobre esta pedra edificarei a miña igrexa. E foi o primer papa de Roma. E cada papa que entra en Roma ten que poñer un anelo que se chama o anelo do pescador, onde sai San Pedro botando as redes. E ese é o patrón dos pescadores, dos mariñeiros que se dedican a pesca. San Pedro. Fixes vostede a antigüedade, ten. Posteriormente, tamén outro, Pedro González Telmo, tamén foi patrón dos mariñeiros. Sí? Patrón da mariña mercante. Sí? Pedro González Telmo, pois era tamén de familia rica, naceu en Fromiesta, foi capelán militar de Fernando III, foi o que converteu en igrexas a mezquita de Córdoba e a mezquita de Sevilla, que me parece que agora anda unha ministra do PSOE intentando negociar coa igrexa. Pois foi este Pedro González Telmo, que foi bispo de Tui e está enterrado na catedral de Tui, século XII. E era o que advocaban os navegantes que iban a América. ¿Sí? San Telmo. E, por último, a Virxe do Carme entra na advocación española a metade do século XIX. E máis, a Virxe do Carme era a patrona do exército dos Andes, que derrotou o exército español. E que conseguiu libertar Chile e axudou a libertar Perú, Bolivia, vale? A Virxe do Carme era patrona do exército dos Andes, ¿sí? Dos que se levantaron contra España. E moi mal lle foi a Mariña Española coa Virxe do Carme, teño que dicilo, porque con ela de patrona, pois perdeu na Guerra do Pacífico, aquela famosa frase de Barbale, honra sin barcos que barcos sin honra. Pois xa andaba por aí, empezaba a vocación a Virxe do Carme. Xa non digo nada do desastre da Guerra de Cuba e Filipinas. E a máis, se no 1901 é cando se fai a Real Orden, firmada por a reina rexente, por María Cristina de Habsburgo, poñendo a Virxe do Carme como patrona da Armada. Estamos falando de 100 anos. De 100 anos. E con 100 anos queremos tumbar tradicións de miles de anos? Pregunto.
con 100 anos e tumban tradicións de miles de anos. E por que cae en desgracia San Telmo e por que casualmente se quere a Virxe do Carme? Porque sabe cando é a festividade de San Telmo? O 14 de abril. O 14 de abril é San Telmo. E a Virxe do Carme o 16 de xullo. Curiosamente, o 16 de xullo do ano 36, quen está de festa? A señora Carmen Polo e a súa filla Carmencita. ¿Sí? Xo contei todo eso. Vale, pois entonces non digamos, de feito, canto tempo ten a imaxe de Virxe do Carme do Grove? É dos anos 40. É dos anos 40. É algo que ten unha tradición de 70, 75, 80. Hai xente viva que non viveu esa tradición. Vale? Entón, está moi ben que poñamos todo encima da mesa, pero coñezamos un pouco e non falemos de oídas. ¿Sí? E tamén quero poñer en riba da mesa dúas virxes, como son a da Lanzada, que se celebra o último sábado de agosto, e a das Mareas, que se celebra o sábado anterior, o domingo anterior, o da Lanzada, que tamén son respetabilísimas e tamén poderían entrar no xogo dos festivos se buscamos que sean en luns, que sean venres, que se aproximen e ter un xogo máis aberto e non ir aí como a burro coas orelleiras a piñón fixo. Vale? Entón, nós imos a defender o 11 de novembro San Martiño e o 16 de xullo Festa do Carmen sabendo o que votamos. Sabendo o que votamos. E no do Entroido, lle repito, o mércores de Cinza é o primer día da Cuaresma. Tamén é un día relixioso. ¿Sí? Un día relixioso. Vale? Entón, nada máis. Gracias. Gracias, señor Lamas. Vale, gracias. No anterior punto decía que o Pleno cada vez ten menos competencias, pero isto de festivos locales de momento sigue sendo competencia do Pleno, tal e como quedou demostrado hai un par de anos coa reclamación que fixera o Partido Galeguista Demócrata. Como dixo o compañeiro de Esquerda Unida, na ata que se aprobou hoxe, salían tamén o tema dos festivos do ano pasado, e o ano pasado, sí, apoiamos o mércores de Cinza, pero as características do ano pasado eran diferentes. Cadraba San Martiño nun festivo, entonces a non nos importa apoiar o mércores de Cinza cando se pode. Pero o mércores de Cinza non é tradición no Grove, é máis. O acto máis relevante que era do mércores de Cinza era un terro de sardiña, que se queimaba a sardiña e remataba o Entroido. E agora, hasta ese acto non se fai ni o mércores, trasladouse ao venres. Nós estamos de acordo en apostar máis polo carnaval. Penso que o que sea festivo o mércores de Cinza ou non vai afectar no recoñecemento de interese galego, e máis o todo o noso apoio ao Entroido galego, do que somos participantes activos. E máis, solicitamos que se apoie máis o propio desfile do martes, que se está perdendo, que era dos mellores da comarca, e cada día estamos quedando máis atrás. E apoiamos imos apoiar a petición do 11 de novembro de San Martiño, porque aparte de ser tradicional no pobo, que era un gran festexo que se celebraba tradicionalmente no Grove, que no seu día foi perdendo auxe, pero que dende hai uns anos unha asociación está facendo unha labor pola recuperación desta festexo, que está empezando a ter moi bons resultados. Ao mesmo tempo, nesa mesma festividade, aproveitando o traballo desta asociación, hai outras asociacións que aproveitan e instalan ali postos para recaudacións de beneficiarse de venta para outras actividades. Pero, ademais do Grove, San Martiño ten a súa pegada na cultura popular e na literatura galega, chegándose a dominar o mes de outubro como o mes de San Martiño, polo que consideramos a súa importancia. E varias das tradicións populares galegas desenvolvense alrededor destas datas, como podían ser algunhas que xa non hai, pero que eran a matanza do porco, os trompos, as bolas, os magostos, época de Viña Novo, e incluso o refraneiro galego está cheo de refráns que recollen estas tradicións galegas relacionados con San Martiño. Moi ben, moitas gracias. En primeiro lugar, decir que realmente non existe ningún tipo de razón para establecer os festivos locales. Se son consideracións, non hai que acudir á tradición, nin hai que acudir a outras cuestións. Calquer goberno, calquer
organismo pode decidir o calendario laboral, que, por certo, non decide o Concello de Grove. O Concello de Grove decide 2 festivos locais. 2. O calendario laboral en Galicia o aproba a Xunta de Galicia, que non é o Parlamento, aproba a Xunta de Galicia. E hai anos que aproban uns días e outros anos que aproban outros días. Eu creo que, ao fin e ao cabo, as cousas tamén evolucionan e tamén hai que adaptalas. Eu teño que reconocer que non teño a cultura religiosa que ten o señor Eladio, entre outras cousas porque non son católico nin cristiano, son ateo, polo tanto a religión non é unha cousa que personalmente me conleve a nada. Ahora, do relato que acaba de facer, sinceramente, que non sei por que hai festivos locales, porque casi temos que conmemorar verdadeiras tragedias. Entonces, bueno, en definitiva, non acabo de entender moi ben esa exposición para a defensa do 11 de novembro, que é tan respetable como calquera outra. Nós, porque propoñemos se foran 3 festivos locales, seguramente o terceiro sería o 11 de novembro, por que non? E se houbera outro día máis para poñer festivo local, pois poríamos outro que pudera ser, non? Me sorprende que un concelleiro do BNG faga esa exposición e esa defensa do mundo religioso, pero bueno, eu procuro na política, sinceramente creo que a religión é algo que compete ao ámbito estritamente personal. A min os actos de fe e os actos de dogma, a dogma de fe é unha cuestión personal. Unha persona cree ou non cree. E todos os meus respetos para aquelas persoas que crean en calquer tipo de religión. Facer da religión algo colectivo, algo político, incluso algo estatal, me parece moi peligroso e desde logo eu aí sí que sempre vou estar en contra deso. Eu de feito, defendo un Estado laico, non a confesional como estamos agora, senón auténticamente laico, porque creo que é o único que garante a liberdade de culto de todas as religións. Por eso, a partir de aí, toda esta exposición que acaba de facer, pois me parece moi ben, pero tampouco é que a comparta moito porque non me xenera tanto interés. Reconozo que a cultura occidental e a cultura europea deriva claramente da cultura cristiana e somos o que somos pola religión cristiana, non? Porque senón seguramente pois andaríamos aquí profesando outras crenzas. Despois, lle sorprende a todos que establezamos o mércores de cinza como un festivo local, algo sorprendente como do Concello de Grove. Home, non sei se saben, o mércores de cinza é o festivo local máis repetido en toda Galicia. O festivo local que máis concellos de Galicia celebran é o mércores de cinza. Curiosamente. Chama un pouco a atención, verdad? Pero bueno, aquí no Grove parece que non é algo que nos sorprende. O festivo local, polo menos o ano pasado, máis celebrado nos concellos de Galicia, o mércores de cinza, vinculado aos entroidos. E, de feito, en Galicia hai moitísimos concellos que o seu entroido ten fama mundial e o mércores de cinza é realmente festivo. A partir de aí, moi loable que todos os colectivos do Grove traballen en pos de facer moitas cousas e cada vez maiores actividades en este pueblo. Sabemos a capacidade que hai en eses colectivos de todo o Grove. Ahora, non por elo vamos a estar nombrando festivos locales a todos os colectivos que están generando actividades, porque senón sería totalmente inviable, non? E dito isto, sinceramente, eu espero que non sexa porque hai un colectivo que sería perxudicado. Eu penso que defenden o 11 de novembro realmente porque están convencidos que ese debe ser o día festivo, porque senón teríamos que sentarnos aquí a falar de outro tipo de actividades que ao mellor tamén podíamos establecer como festivos locales. En calquer caso, a min o que máis me sorprende de todo isto, sinceramente, yo digo, é que durante 40 anos creo que nunca houve un debate sobre os festivos locais no Grove. E curiosamente estes 4 últimos anos sí que os hai. E o establecer o calendario de festivos locales no Grove se converteu en algo político, que é o que a nós, o grupo de goberno, nos sorprende. Sinceramente nos sorprende. Aquí se estableceron festivos locales
varios días diferentes, en diferentes etapas e gobernos, e nunca se discuteu a decisión do goberno de turno. Nunca. Curiosamente, ahora sí que se fai. E curiosamente é que se está levando máis ao terreno político que a outra cuestión. Eso é ao que a nós nos sorprende. A partir de aí, oiga, hoxe vamos a debatir no pleno, a nosa proposta non van a apoiar e quedará o 11 de novembro e o 16 de xullo, sin ningún problema. E, como diría o señor Eladio, aquí paz e despois gloria. O sea, que non vamos a ter ningún problema en ese sentido. Ahora, entendemos que a nosa proposta está razonada e estaba trasladada, de feito, con uns criterios bastante obxectivos que podemos trasladar. E é máis, o 16 de xullo non é precisamente que nos o propoñamos porque por ser Virxen do Carmen, sino porque realmente é a celebración que todo o pobo do Grove e todos os veciños do Grove sinten como propia e que están celebrando, e por eso nós tamén o defendemos. Se houbera outra, pois posiblemente, ou se houbera outro día, non? En calquer caso, eu teño que reconocer a miña sorpresa da defensa tan relixiosa que acaba de facer o voceiro do BNG. Imagino que a xente do BNG que o está escoitando estará totalmente respaldando a súa reflexión e a súa argumentación, pero a min, sinceramente, non son persona que suelo mezclar política e religión en ningunhas das miñas decisións políticas, porque considero que é un dos grandes errores da humanidade e así as consecuencias que estamos tendo a día de hoxe en moitísimas partes do mundo. Pero, bueno, eso é un debate que seguramente trascende os festivos locales e tampouco vamos a facer máis problemática desa cuestión. En calquer caso, eu creo que sería moi interesante, e se así estuvera interesado o señor Outeiro, facer unha conferencia sobre as religións e os personaxes religiosos de Galicia, porque vexo que é unha persona pois a verdad que moi informada ao respecto, e, bueno, sempre é importante ter coñecemento das cousas, claro que sí. Ten pedido a palabra, creo, non sei. Para negar o que está dicindo, porque eu non falei de religión en cuestións de fe, nin de milagres, non falei de ningún milagre de ningún destes santos, ni nada, solo, Non, que era xusto, dixen que era xusto. Non, pois o consideraron santo, sí, porque e defendeu os especialistas. O que falo é de rigor histórico, eu falo dos datos históricos. Históricos, está falando de religiosos? Non, religiosos e políticos. Porque, como sabe vostede, estes persoeiros tiñan moita influencia política, sí? Porque igrexa e poder da igrexa e poder político, pois, durante moitos séculos foron da man, sí? E se tomaban decisións políticas. E é o que fixen, unha constatación histórica. Non falin de fe, nin de milagres, nin nada. De feito, aquí os escrupulosamente os únicos que dan fe son os notarios, porque dan fe e cobran por eso, non? Por lo tanto, se nos ceñemos a eso. Non contestou tampouco por que en estes 4 anos non chamou a comunidade educativa, a empresarial, os sindicatos, o comercio e a hostelería para que fixeran as súas propostas e despois debatir que festivos son os acaídos, que datas son as mellores, sí? E entón fixo outra vez, como o touro que sale correndo contra o muro, o mesmo de sempre, traer o que a súa maioría absoluta mental cree que ten que traer. E outra vez, pois, terá que dar cos cornos na parede e entrar outra vez no rodopío de que non ten maioría, e que a oposición a veces, pois, tamén ten outros criterios, sí? Que esperamos que sexan acertados polo ben dos veciños e polo ben do pobo do Grove. Nada máis. Moitas gracias, sí, é verdad que me esquecía. Miren, se falou moitas veces e é unha idea, eu o volvo a repetir, unha idea loable, pero creo que xa o dixen máis dunha ocasión. Eficaz, pouco. E xestionar eso, prácticamente inviable. Ter reunións con todos os comités de empresa do Grove, con todos os institutos, os colexios, os colectivos empresariais. Señores, a ver, sexamos realistas, home.
que aquí o político está para tomar decisións e algunhas veces gustan e outras non, e eu asumo a responsabilidade política que teño que tomar como alcalde. Ora, que me digan que me teño que reunir con todos os sindicatos, todos os comités, vamos, é como se lle piden á Xunta de Galicia reunirse aquí con todos os comités de Galicia para establecer o calendario laboral, non? Se ao final o que se adapta ao calendario laboral son as empresas. Son as empresas. A ver, entonces, de verdad, é que, sinceramente, non sei que esperan. Non, pois non. Pero, é que, e por certo, xa lles adianto o resultado, que non iba a chegar non iba a haber acordo. Non iba a haber acordo, e ao final, decida vostede. Que decida o goberno, que decida o pleno, porque xa está. Ao final, quen se adapta aos estivos e ao calendario laboral son as empresas, os colexios e todos os organismos. A ver, hai cuestións que hai que ser realistas, que non son viables, non? Pero vostedes imagínanse que desde o goberno en Madrid ou a Xunta de Galicia reunamos aquí a todos, todas os e despois a todos os funcionarios, porque tamén teñen que opinar, es que non. Hai unhas responsabilidades políticas, dentro da política está decidir os festivos e o calendario laboral, pois se decide, e xa está, e de verdad, o que pasa no Grove non pasa en ningún lado. Que hai un debate político polos festivos locales non pasa en ningún lado, só pasa aquí. Por qué? Porque fai 4 anos que os festivos locales do Grove se levaron ao terreno político e do debate político. Que, por certo, gracias. Si esta é a gran cuestión política que a maioría da oposición ten para debatir os festivos locales, gracias, porque quere dicir que o resto das cousas que estamos facendo moi ben. Polo tanto, nós non vamos a xenerar máis polémica, nin vamos a generar aquí un debate político polos festivos locales. Que non lles gustan estes, como decía o cómico, temos outros. Os que vostedes van a propoñer, o Partido Popular vai a propoñer nunha moción de urxencia, que imagino que o resto apoiarán. Porque a moción de urxencia é do Partido Popular, do Grupo Municipal Popular. Ben, pasamos entonces a ver, pero que non vamos a estar ahora aquí outra vez a debatir. A ver, non, mira, para 30 segundos, xa está. Son 2 turnos de intervención, levamos 3, e a máis ahora ten pedido a palabra o señor Lamelas. Polo tanto, non vamos aquí ahora a facer un carrusel de intervencións, porque nos estamos excedendo. Está claro que non van a apoiar a nosa proposta e que van a apoiar a moción de urxencia que presenta o Partido Popular, e que isto xa está máis que debatido, home, que de verdad, que estamos facendo un debate político de festivos locales que me parece xa excesivo. En definitiva, 30 segundos, señor Outeiro. Pois en 30 segundos quero dicirlle que parece vostede o rei da demagoxia, señor alcalde, e ademais se confunde, porque consultar a estes dos colectivos, que pode ser 10, 12, 15 cartiñas, mandarlle a súa cartiña e di, cando teñan o seu órgano, decidan que festivos propoñen. Lle mandan a cartiña de volta, sí, xa as pode estar mandando agora para que o ano que ven xa as teñamos aí encima da mesa, punto. Non reunións, pero se vostede se reúne con todo, anda fardando de copexón, xa o explicou 500.000 veces, fixo non sei cantas reunións varias veces nos mesmos sitios, varias veces diante das mesmas persoas, e agora di que non quere reunirse. Reúnese cando lle convén. Ten unha moral cambiante, e según me convén digo que si me reúno, e agora non, as reunións son malas, e resulta que vostede anda por aí de reunión en reunión, e incluso cando nesas reunións non convenza a ninguén e lle din que non, vostede sigue que sí e acaba impoñendo o seu criterio, sí? Porque ademais cree vostede que está en posesión do despotismo ilustrado, que quer dicir que vostede é un déspota, señor alcalde. Moitas gracias, señor Outeiro. Desde logo, non esperaba chegar a este punto. Comparar o Pexón, un dos documentos máis importantes dun concello, cos festivos locales, me dá o nivel político que ten o voceiro do BNG. Xa sabemos de que vai o nivel político do BNG. Acaba de quedar vostede totalmente retratado. E lle recordo que isto está transmitíndose en directo. Agradezo moitísimo a súa última intervención porque nos posicionamos todos políticamente. É dicir, é o mismo 2 festivos locales que o Pexón. Estamos... Moitas gracias, señor Outeiro, porque me encantou a súa intervención. Señor Lamelas. Sí, vamos a ver. A verdade é que este punto xa está durando máis do que debía durar, pero realmente, porque o está alongando vostede mesmo, señor alcalde, que se está laiando de por que estamos tendo este debate, pero non para de intervir neste punto. Eu só quero, pido esta segunda intervención, simplemente para comentar o que
ao respecto da proposta que fixo Esquerda Unida aquí neste pleno e que foi apoiada por outros grupos municipais, en concreto o BNG, que o amosou sempre que o dixemos e ampliou a nosa proposta de consulta, non de que elixan o tal, de consulta. E a consulta é tan sinxela como mandarlle unha carta, un correo electrónico que sexa: teñen vostedes de prazo hasta tal día para mandarnos súas propostas, e despois, con esas propostas, o órgano competente decide. É tan rápido e sinxelo como é eso. E quero aproveitar, porque eu tiña medo de que este punto pois se convertise nun debate de santos e de santas, e tiña medo de que eso ocurrira. Por desgracia, pois ocorreu, porque estamos falando dos 2 días que lle corresponden elixir este Concello no calendario laboral, por nos falamos de comités de empresa, sindicatos e comunidade educativa, pero bueno, aproveitando que aquí o señor alcalde se declarou ateo, igual que eu son ateo, quero dicirlle, porque un veciño que está vendo, está vostede recordando que estamos retransmitindo por streaming este pleno, e resulta que un veciño que está vendo este pleno acaba de mandar unha fotografía de vostede, máis 2 concelleiros do seu goberno, acompañado dun garda civil vestido de gala, nunha misa. E todos sabemos que o alcalde do Concello do Grove participa nas procesións. Faga que nos poidamos sentir orgullosos do Grupo Municipal de Esquerda Unida do alcalde do Grove, e, por favor, non acuda máis en representación institucional a actos religiosos. Nada máis. Señor Lamelas, pois agora sí que vamos a ampliar o debate. Mire unha cousa. Vostedes están defendendo... A contradición é súa. Vostedes están defendendo 2 días festivos locales religiosos. San Martiño, Santo e a Virxen do Carmen. Xa está. Non vou discutir máis eso. Segundo, independientemente das miñas creencias ou non personales, que lle digo, son ateo, defendo un Estado laico, defendo que a religión ten que salir da educación pública e outros debates máis. Teño moi claro cal é o meu papel de alcalde. E iso teño moi claro. Son un representante institucional de todos os veciños e veciñas do Grove. E do mesmo xeito que me invitan e convidan a un acto deportivo, a un acto cultural, a unha cea de empresarios, ou me convidan a ir a un acto religioso, como alcalde do Grove vou non facer. Pero non quere decir que eu crea na religión. Vou non facer, porque para min é un acto exactamente igual que cando me convidan a unha obra de teatro ou a un concerto, porque institucionalmente eu represento a todos os veciños e veciñas do Grove, e aí vou a estar. Non estou en aqueles actos que son estritamente religiosos e que non teñen esa confluencia popular. Ahora, o Día do Pilar, a Garda Civil celebraba o seu día e o seu acto, e a Garda Civil do Grove me convida a ese acto e eu fun. Igual que me convidaron outro día ao acto da Asociación do Cáncor e fun. Ou que outro día me convidaron a unha cena de aniversario dun club deportivo e fun. Non vou como José Cacabelos, vou como alcalde do Concello do Grove. E vou non seguir facendo. Porque institucionalmente represento a todos e a todas, independientemente do que eu crea ou non crea, independentemente das miñas conviccións religiosas ou non. De tal xeito que xa lle digo, eu defendo outro tipo de Estado posiblemente, pero iso é a miña defensa, pero mentras isto non cambie, son unha persona totalmente respetuosa coas normas, coas leis que nos damos todos e co Estado de Dereito que nos damos todos. E xa lle digo e insisto, xa sei que a moita xente non lle gusta, pero lamento. Unha cousa é o que poda pensar eu personalmente, porque de feito eu non vou a misa como particular, ahora como alcalde, cando me convidan ao Día do Carmen, claro que vou, e vou á procesión do Carmen. Por certo, igual que fan os alcaldes e concelleiros de Esquerda Unida na Semana Santa en Andalucía, por poñerlle outro exemplo. Porque hai que ter moi claro cal é... Non, que va. Hai que ter moi claro cal é a representación institucional, e a min sinceramente que non me molesta
podo compartilo ou non, pero non me molesta absolutamente nada. E igual que xa lle digo, igual que a cantidade de actos que ao longo do ano me convidan como alcalde. E como alcalde procuro ir a todos aqueles que podo ir. E entre eles están, sí, ao Día do Carmen, está o Sacramento en San Vicente e o Día do Pilar, porque ademais me trasladaron un convite por parte do destacamento da Guardia Civil aquí. E por que vou ao Carmen e por que vou ao Sacramento? Porque son actos, días religiosos que ademais trascenden a religión, porque son actos que teñen unha resposta popular moito máis amplia e significa moito para os veciños e veciñas do Concello de Grove e significa moito ese día para os veciños e veciñas de San Vicente. Polo tanto, pode gustarlle ou non. En ese sentido, sinceramente, non considero moito esa opinión. Ahora, son alcalde e represento a todos. Institucionalmente vou a seguir acudindo, sin problema ningún. Sin problema ningún. Ben, votamos, polo tanto, a proposta do Goberno dos festivos locales 6 de marzo e 16 de xullo. Votos a favor. Abstencións. En contra. Queda rexeitado. Pasamos agora ao punto número 7. Ditamen para o proxecto Red.es Destinos Turísticos Intelixentes. Para facer constar que a Comisión Informativa será reunida o 23 de outubro de 2018 e examinou sobre o seguinte asunto: proposta de ditamen para o proxecto Redes Destinos Turísticos Intelixentes. Aberto o turno de intervención, ninguén desexa facer constar nada, polo que pasouse a votación do mesmo, obténdose o seguinte resultado: votos a favor 5 do Partido Socialista e o BNG, e abstencións 0, abstencións do resto 4, do Partido Popular, Esquerda Unida e Partido Galeguista, quedando polo tanto informado en calidade de ditamen para levar o pleno da corporación. Moi ben, como ben saben, isto xa temos falado en varias reunións das que foron obxecto este tema. Isto é un proxecto que presentamos conjuntamente ao Concello de Grove e de Sanxenxo a través da Mancomunidade do Salnés, un proxecto que o Ministerio acordou aprobar e que vai a un total de 1 millón, números redondos, estou falando de 1,5 millón de euros, dos cales o Concello de Grove ten que aportar 180.000 euros a unha serie de actividades e de áreas que se van a desenvolver a través deste proxecto. É un proxecto de turismo intelixente, é dicir, está moi dirixido, e non me vou a estender, moi dirixido á aplicación de novas tecnoloxías para mellorar o Grove como destino turístico, co uso, como decía, de todo o que a tecnoloxía actualmente nos ofrece, e que o Concello do Grove de Sanxenxo éramos os únicos que da comarca do Salnés nos podíamos presentar porque cumplíamos unha serie de requisitos. A partir de aí temos que traer a pleno, e por iso estaremos hoxe a pleno, o acordo primeiro de compromiso de aportar a cantidade de 90.000 euros para o ano 2019, a cantidade de 90.000 euros para o ano ao exercicio de 2020. Isto é un acordo plenario que temos que trasladar a Mancomunidade do Salnés, porque despois é a propia Mancomunidade a que asina o convenio con o Ministerio, e o propio Ministerio vai ser o que adxudique o proxecto para levar adiante unha empresa adxudicataria que será a que leve adiante este proxecto. Creo que teñen toda a información pormenorizada e, polo tanto, bueno, creo que xa temos falado bastante nas diferentes reunións de voceiros que tuvemos e a documentación que lle fomos trasladando nos diferentes días. Ten intervención, sí, señor Meis. Sí, gracias, señor alcalde. Dende o Partido Popular consideramos o sector turístico como un sector vital e estratégico para a economía local. Un sector que debe, por unha banda, aproveitar e sacar rendimento dun xeito sostible a todos os nosos valores culturais e tradicionais, pero que tamén debe evolucionar e actualizarse, acorde aos novos tempos e as posibilidades que as novas tecnoloxías nos ofrecen. Esta actualización continua que desenvolven os profesionales do sector resulta ineludible para poder ofertar aos seus clientes novos e mellores servizos, e tamén como ferramenta de mellora continua fronte á competitividade que plantexan outros destinos turísticos. O esforzo e a iniciativa que neste senso levan a cabo os profesionais debe ir complementado co compromiso dos servizos públicos e a vontade dos responsables políticos. O proxecto Redes, que se xestiona conxuntamente co Concello Veciño de Sanxenxo, representa unha oportunidade neste senso, dado o enorme potencial turístico que ambos os dous concellos amosan. A súa implantación e xestión
permitirá incrementar a competitividade dos nosos profesionais, mellorar os seus servizos ofrecendo maior información das preferencias dos turistas, solucións tecnolóxicas respecto á seguridade e a mobilidade e unha mellora na eficiencia na xestión e prestación dos servicios públicos. Tal e como vostede nos adelantou nas reunións que tivemos previas a este pleno, o Concello do Grove, dos 6, como se definen aquí, componentes posibles, dos 6 posibles componentes, vamos a optar a 4. O 2, que é seguridade ciudadana, gestión da seguridade ciudadana. O 3, que é intermodalidade Smart Parking. O 4, que é a tarjeta Smart turística. E o 6, que é a plataforma Smart DTI, Sistema de Gestión Integral de Turismo. Desde o Partido Popular queremos facer unha proposta que é incluir o punto 5, a rede de infraestructura de conectividade sensorizada e hotspots de wifi público, que dá servizo aos visitantes a través da red wifi e que recolle información dos usuarios para conocer mellor as demandas dos visitantes e así poder reaccionar ante as súas preferencias. Entonces, remato esta primeira intervención con este plantexamento do Partido Popular, que consideramos que os puntos wifi si o incluye o Concello de Sanxenxo, que deberían de plantexalo para poder asumilo nós tamén, incluso pois vendo que dos que xa temos asumidos, que foi unha decisión, entendo que do grupo de goberno, incluso podíamos prescindir de algún deles si económicamente fose factible desa maneira. Moitas gracias polo de agora. Ben, gracias, señor Lamelas. Ben, o Grupo Municipal de Esquerda Unida apoiamos esta cuestión que se nos trae hoxe a pleno para que o Concello do Grove se comprometa a adiantar a facilitar as partidas indicadas correspondentes a cofinanciación destes proxectos xunto coa entidade pública empresarial Red.es no eido do turismo. Pero queremos aproveitar este punto para facer unha cuestión sobre a xestión económica que este goberno municipal está facendo, non? Das finanzas municipais. Atendendo a documentación que se nos presenta, o Concello do Grove debe aportar do total de 1.500.000 euros totais, que realmente corresponden a 450.000 o Concello, a parte subvencionada do Concello do Grove, máis os 181.000, os 181.000 que son en 2 anualidades. Atendendo aos prazos que se indican, estaríamos falando de que, agotando todos os prazos, a primeira anualidade que debería adiantar o Concello sería como moi tarde, o 13/6/2019. Tendo en conta que é tradicional neste Concello non ter aprobado os orzamentos, exceptuando gloriosas excepcións, antes de mitade de ano, e tendo en conta tamén que é tradición neste Concello que o goberno saínte en ano electoral non aprobe orzamentos polo que poida pasar ou cambiar nas vindeiras eleccións municipais, estaríamos ante unha falta de partida, polo tanto que habría que acudir a unha operación de modificación de crédito do orzamento prorrogado. Esta cuestión non entraña ninguna dificultade, lóxicamente, pero sí que se nos comunicou nas reunións previas que tivemos por esta cuestión de que o Concello do Grove non ten a capacidade de endevedamento de 281.308,57 euros, xa que co crédito de 4,5 millóns de euros que se solicitaron para o auditorio e os negocios que acordou co Partido Galeguista, pois esgotouse ou limitouse moitísimo esa capacidade financiera para acudir a crédito deste Concello.
Estamos falando dunha cantidade que é importante, pero que realmente para un orzamento de 9 millóns e pico de euros como ten este concello, pois non debería supoñer ningún problema. Incluso de que no seu momento, cando vostedes fixeron a solicitude de subvención, pois atendendo a realidade financiera, se fose outra, se non cometesen ese erro que nos consideramos que foi un erro de solicitar un crédito de 4 millóns e medio de euros, pois poderíase ter optado a totalidade das liñas subvencionables neste programa, tal e como fai o Concello de Sanxenxo. E digo isto porque realmente o Concello sí que tería esa capacidade de abonar estos cartos facendo unhas modificacións orzamentarias, visto que os acordos da modificación de 1,5 millón de euros que negociaron co Partido Galeguista Demócrata hai uns meses, que nos anunciábamos cando se pidira aquel crédito de 4,5 millóns de euros que se dicía que era para auditorio, pero realmente non foi todo para auditorio, porque era mentira eso que dicía o alcalde de que non se subvencionaban auditorios, pero ao final apareceu unha subvención de 1,5 millón de euros da Diputación Provincial. A pesar de que o Pleno aprobou unha operación de crédito para construir un auditorio de 4,5 millóns de euros, 1,5 millón de euros, o Pleno realmente, os concellos do PSOE e o Concello do Partido Galeguista Demócrata, así como decidiron que os 4,5 millóns eran para o auditorio, pois despois decidiron que non eran para o auditorio todos, senón que eran para outras cuestións que negociaron entre eles. Que vemos que moitas delas, a maioría delas, están sin executar. Entón non sabemos se van a executar porque realmente non hai proxectos para moitas desas obras, tal e como anunciamos no seu día. Sí que se podría acometer ben, se non se tivese pedido a totalidade deses 4,5 millóns de euros como Esquerda Unida solicitamos no seu momento, porque nos achegábamos perigosamente ao límite de endevedamento do 75% que marca a lei para os concellos. Esa sería a situación ideal, porque agora pedir un crédito de 181.308,57 ou de 400.000 se se optase a totalidade das líneas, 400.000 aproximadamente, por sería outra cifra, pois non sería ningún problema para este concello. Pero tivemos que ver como o alcalde do Grove lle solicitou tristemente o resto de concellos da comarca que a Mancomunidade do Salnés solicitase unha operación de crédito para adiantar os cartos que o Grove e Sanxenxo teñen que pagar desta subvención, e que o Concello do Grove devolvese a Mancomunidade nun prazo de 10 anos, según comentou vostede, que lles propuxo, pois, comodamente, estes cartos, cometendo que eu entendo que isto sería unha financiación ilegal das arcas municipais, porque se non se pode acudir a crédito con unha entidade bancaria, como se vai a poder acudir a crédito coa Mancomunidade do Salnés? É unha pequena... a ver, non estou acusando de financiación ilegal, é unha metáfora, pero sí que é unha trampa, señor alcalde. E isto ben dado pola súa tozudez en insistir en esa operación de 4,5 millóns de euros de crédito cando non eran necesarios esa totalidade. E agora pois vémonos na tesitura de que, bueno, este ano 2019 aínda vai estar este goberno municipal, a mesma corporación municipal que apoiamos isto para facer unha modificación de crédito do orzamento prorrogado para poñer os 90.654,28 euros que corresponden a primeira anualidade que hai que aportar, pero o goberno que saia
das eleccións de maio do ano que ven vaise a topar con que nos seus primeiros orzamentos vai a ter que aprobar tamén unha partida orzamentaria de 90.654,28 euros porque o actual goberno municipal pois xogou cos límites de endeudamento deste concello. E isto, baixo o noso punto de vista, é unha cuestión, o sea, é onde se demostra que Esquerda Unida tiñamos razón naquele pleno no que nos opuxemos a esa operación de crédito de 4,5 millóns, que nos denunciábamos que non debería ser tal porque había que recadar recursos de outras administracións, como si se demostrou finalmente que existían, e que nos acercábamos perigosamente ao teito, o límite de endeudamento municipal. E agora, pois, aínda que existen saídas, aínda que existen subterfuxios, pois vémonos nesta situación. Nada máis de momento, moitas gracias. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí, bueno, en primer lugar, queixarme do expediente que se nos enviou e se fotocopiou, porque hai unha parte expositiva que acaba nunha frase que acaba colgada. Se pretenden explotar estes datos para identificar tendencias, e despois hai unha parte que empeza coa páxina 14-18 hasta 18-18. Despois pasas a unha parte que empeza a páxina 24 de 40 hasta 40 de 40, por lo tanto, faltan 23 páxinas. E despois sigue, retoma outra vez o informe das 18 páxinas e sigue empeza da 1 de 18 hasta 13 de 18. E no medio aparece o final da frase anterior que dice, debe ser eso, comportamientos de manera que este conocimiento redunde a la larga en una mejor adecuación de la oferta de las características de la demanda. Por lo tanto, un dolor de cabeza para mirar isto. Despois, vostede se comprometeu neste pleno a decirmos ou a informarnos, para poder ter coñecemento de causa e poder votar, que ben, isto era inversión para implementar estes sistemas, pero eu preguntelle cal iba a ser o custo despois, o custo de mantemento deses sistemas, o custo anual, se había que contratar persoal, se había que subcontratar empresas e de reposición das antenas, das diferentes infraestructuras e aparellos que se van a montar, e de seguros para evitar o seu deterioro ou accidentes ou atos vandálicos, etc. E comprometeu a súa palabra a que o iba a dicir en este pleno, e ainda non o dixo. Entón estamos esperando por esa información. Nada máis. Moi ben, gracias, señor Lamas. Vale. Non somos favorables a toma de medidas e inversións a favor do turismo, polo que vemos positivo este proxecto que mellorará os servizos e a información para os nosos veciños e visitantes, e recordar que ao mesmo tempo neste eido seguimos insistindo na necesidade da contratación do técnico de turismo. Moitas gracias. Bueno, en primer lugar, por ir contestando en orden, a proposta que fai o Partido Popular de incorporarse ao área número 5, que é a Wi-Fi, de feito, nós tomamos a decisión de non facelo porque o propio xerente de Mancomunidade do Salnés nos comentaba que hai un proxecto mancomunado de aplicación de Wi-Fi nos diferentes concellos que formamos partes da Mancomunidade do Salnés. De feito, eles están poñendo en marcha uns obradoiros de emprego tecnolóxico que o ano pasado xa aplicaron ou instalaron Wi-Fi en 3 concellos, creo recordar, e que nos esperamos que neste 2019, que empeza outra vez se solicitou ese obradoiro tecnolóxico, no 2019 o Concello do Grove podamos ser un dos concellos donde a través dese obradoiro tecnolóxico se implanten zonas wifi en espacios colectivos. O coste sería que o Concello ten que aportar as infraestructuras e a instalación técnica a farían a través do obradoiro. Por eso non nos incorporamos a esta parte da área que se podría trasladar aquí. En calquer caso, bueno, é unha cuestión a consultar co Ministerio se se poden facer cambios nas áreas e a valorar, pero primeiramente espero ter máis información da Mancomunidade do Salnés para ver realmente como está ese proxecto de implantación, porque además hai unha directiva europea que obliga a todos os concellos a instalar zonas wifi gratuitas en espazos públicos e ademais nun horizonte temporal creo que bastante curto, pero bueno, eso o consultamos. Si me permite unha breve
A ver. Conforme o que está dicindo que sería a través da mancomunidade, como pode comprobar o Concello de Sanxenxo, que tamén optaría a estas opcións desde a mancomunidade para establecer os puntos wifi, vai meter 120.000 euros en ese apartado dentro do proxecto Redes. Entonces, bueno, vostede non é o alcalde de Sanxenxo para me responder a isto, non? Pero bueno, quero que me entenda o símil que lle quero establecer, non? Pero na reunión sobre o alcalde de Sanxenxo que trasladaba aquel que sí, que lle parecía moi interesante o proxecto de mancomunidade, pero que el tiña claro que quería meter wifi, sobre todo en algunhas zonas, en algúns areais, en algunhas praias. Bueno, é unha cuestión que anotamos para consultar e a ver se se pode acometer. Señor Outeiro, na última xuntanza que tuvemos, primeiro, eu lamento que ao mellor pode haber un error a hora da impresión dos documentos, pero desde logo trasladamos por correo electrónico toda a documentación tal cual. Eu creo que en ese sentido aí sí que está. O que escaneou o correo electrónico tamén vai mal. No correo electrónico vai mal. E isto é copia deso. Esa documentación é a que tal cual nos mandaron da Mancomunidade do Salnés, que é o organismo que presentou o proxecto. Segundo, sobre custos de mantemento, xa yo trasladei outro día, xa yo contestei. Non temos a día de hoxe a capacidade de establecer cales van ser os custos de mantemento porque ainda non temos a empresa adxudicataria deste proxecto. Cando saibamos, desde logo, hai que valorar en calquer caso a experiencia en proxectos similares. Isto nos di que o máis custoso de todo é a programación, o software, a tecnoloxía que se derive do estudio e a implantación da mesma. Normalmente, habitualmente, o mantemento desas instalacións ou deses softwares non suelen ser o máis custoso e, polo tanto, eu creo que o Concello do Grove vai asumilos perfectamente. Hai experiencias, por exemplo, a propia Mancomunidade do Salnés nos explicaba que tamén se trasladaron proxectos de mellora digital de información turística e o custo fundamental, o máis importante realmente era desenvolver esas aplicacións e ese desarrollo tecnolóxico, eses programas e todo o que deriva. O mantemento despois é moi barato, polo tanto nós pensamos que facilmente é asumible, non? Respecto a Esquerda Unida, o que acaba de trasladar, sinceramente, lle teño que reconocer que non sei moi ben o que dixo. Porque vamos a ver, mezclou tantas cousas que agora creo que, bueno, ten unha visión un pouco errada, pero eu vou intentar sacar conclusos. O que está claro, moi claro, é que Esquerda Unida non estaba a favor dos 4,5 millóns de euros, porque Esquerda Unida non estaba a favor de que fagamos un auditorio. Entonces, Esquerda Unida lle molesta moitísimo que fóramos quen de sacar adiante un crédito de 4,5 millóns de euros e aínda lle molesta máis, como nos estaba reclamando en aquela época, que esperaba que outras administracións apostaran por eso, porque o Grove levaba anos sin que nadie apostara por inversións. Vale, despois conseguimos 1,5 millón de euros da Diputación de Pontevedra e tamén lle molesta. E, polo tanto, por todo iso, me acusa a min de falsear e de mentir. Bueno, o que está claro, que pedimos 4,5 millóns de euros para facer un auditorio que nos está reclamando toda a sociedade. Convídolle a asistir aos eventos que se están celebrando na carpa institucional, xoves, venres, sábado e domingo, estes 4 últimos, unha media de máis de 300 personas de media de asistencia ás actividades aí desenvolvidas. E a min ao acabar todo o mundo, cando salía pola porta da carpa, me pedían o mismo, a ver cando facemos o auditorio. Vale, por sorte creo que os veciños están pola labor. En Esquerda Unida xa sabemos que non estaba así. Conseguimos os cartos que nos reclamaban, 1,5 millón de euros. A partir de aí, estamos a falar de 180.000 euros. Señor Lamelas, o Concello do Grove ten capacidade para pedir un crédito de 130.000 euros. Ten capacidade. Pero nos parecía mellor, xa que fala tanto das finanzas, nos parecía unha xestión financeira moito mellor se somos quen de que estes cartos poden salir do orzamento municipal e, por suposto, da Mancomunidade do Salnés, porque a primeira proposta non era do Concello, era o Concello do Grove e de Sanxenxo, que estes casi 600.000 euros que temos que pedir conxuntamente, que temos que aportar conxuntamente, os pedir a Mancomunidade de Salnés. E iso non é ningún problema, ningún
subterfuxio nin nada. A Mancomunidade do Salnés é unha entidade propia, con personalidade xurídica propia, que ten a capacidade de endebedarse autónomamente. A partir de aí, como repón ese endebedamento? Bueno, pois a través da propia proposta que se lle podía facer desde o Concello de Grove. Quero dicirlle que a día de hoxe o nivel de endebedamento do Concello de Grove está, creo que recordar, se non me equivoco, no 72%. O límite que establece a lei é o 75% para pedir créditos de xeito autónomo sin ter que pedir informes a outras administracións, porque incluso poderíamos endebedarnos máis pedindo autorización, neste caso, a Xunta de Galicia. Por lo tanto, o Concello de Grove non está tan mal e financeiramente quero dicirlle que intentamos ser moi responsables. E miren, un dato de que a saúde financeira do Concello de Grove está ben, o dato é o que lle din anteriormente, o período medio de pago. Si somos capaces de pagar en 12 días desde que se aproba unha factura hasta que se fai efectivo pago, quere dicir que a nivel de tesorería andamos ben. E, polo tanto, eso é unha dos parámetros máis axeitados e obxectivos para valorar o saneamento financeiro do Concello do Grove. E máis, non teño dato e, polo tanto, non me vou botar a piscina, pero me atrevería a dicir que poucos concellos hai pola zona que estén pagando nunha media de 12 días unha vez aprobada a factura. Quero recordar. Por lo tanto, eso para nós é un dato positivo. Despois fala que é tradición que os orzamentos non se aproben. Bueno, pois posiblemente, pero como lle decía antes, este goberno é un goberno que se intenta impoñer, que intentamos progresar e que ás veces as tradicións tamén están para romperse. Entonces, vamos a traballar para elo. En calquer caso, vostedes sí que estarían de acordo en que o Concello de Grove tuvera ahora a capacidade para pedir 480.000 euros de crédito para facer unha inversión en un desarrollo turístico e en cambio non estaban a favor de pedir un crédito para facer un auditorio? Nos priorizamos. A día de hoxe a xente o que nos está demandando é un auditorio, por certo, tamén un centro de día. A ver se somos capaces de que o urbanismo xa definitivamente nos aprobe ese plan especial que estamos tanto esperando desde fai anos. Por certo, aproveito para informarlles que hoxe mandamos a documentación que nos pediron fai meses. A ver se é verdade, esta vez somos capaces de sacalo adiante. Bueno, en definitiva, aquí acaba de intentar expoñer unha situación de bancarrota financeira por parte do Concello de Grove cando sabe que non é así, señor Lamela, sabe que non é así. Ahora, que lle molesta que chegáramos a un acordo co Partido Galeguista Demócrata e non chegáramos a un acordo con Esquerda Unida, podo entendelo, porque a verdad, creo que perderon unha oportunidade. Creo que perderon unha oportunidade moi importante, sí, porque van a quedar como uns dos partidos que non apoyaron a posibilidade de levar adiante o auditorio e a escola de música. E iso sei que lle doe moito, pero é a realidade obxectiva. Non apoyaron o crédito e se non se hubiera feito ese crédito nunca estaríamos en disponibilidade de sacar adiante ese auditorio. Unha vez conseguimos 1,5 millón de euros da Diputación de Pontevedra, tomamos a decisión de seguir mellorando o pobo e para iso chegamos tamén a un acordo co Partido Galeguista Demócrata para intentar mellorar cousas que xa lle digo que os proxectos se están redactando e espero que en 15-20 días teñamos todos os proxectos vinculados a ese 1,5 millón de euros e os poñamos en marcha de aquí a final de ano, porque iso tamén é o noso compromiso e os queremos sacar adiante. Así pois, eu creo que en calquer caso do que se trate do proxecto para mellorar a información turística, para incorporarnos as novas tecnoloxías desde o mundo do turismo, e eu creo que o Concello de Grove, incluso desde o orzamento municipal, ten capacidade para comprometer 90.000 euros no exercicio 19 e no exercicio 2020, e por iso creo que non vai a ter ningún problema, ou non vamos a ter ningún problema a nivel de Concello para sacar adiante este compromiso e este proxecto. Señor Lamela. Sí, vamos a ver. Señor Cacabelos, vostede un mestre da demagoxia, aparte de mentiroso. Digo así claramente, porque cando fala vostede de realidades obxectivas, bueno, eu remitolle as actas aprobadas neste pleno e os vídeos dos que tanto presume vostede este pleno, e a ver quen mente aquí, e que ha demostrado que vostede é un mentiroso. Eso queda claro, e meridiano.
e non mo pode negar. Porque me cabrean moito palabras que de vostede aquí. Non o que vostede pensa de que están vostedes... Non estamos moi orgullosos de todas e cada unha das nosas actuacións durante este mandato do meu compañeiro e máis eu nesta corporación municipal, e os nosos militantes están orgullosos tamén, e moita xente que nos para día a día polas rúas, pois cada vez notamos maior apoio popular a nosa actuación como grupo municipal. O sea que non vaya vostede vendendo o que non é. Eu o que dixen, e o mellor expliqueime mal, é certo, porque recoñezo que me puiden liar na miña exposición inicial, e que, polo tanto, igual vostede non entendeu, como recoñeceu ao principio, o que eu explicaba. Eu o que digo é que cando se solicitou un crédito de 4,5 millóns de euros para un auditorio, nos dixemos que non era necesario un crédito de 4,5 millóns de euros. E demostrouse na realidade de que non facía falta pedir un crédito de 4,5 millóns de euros, que con un crédito de 3 millóns ou de 2 millóns 800 e pico mil euros xa chegaba. Ou non chegaba. Chegaba. E agora vémonos en que lle piden o Concello de Ogrove e o Concello de Sanxenxo, o resto de concellos da comarca, que a mancomunidade pida un crédito para pagar un proxecto que se vai a facer no Grove en Sanxenxo. Vamos, inaudito. Polo tanto, claro que criticamos a xestión económica financiera deste goberno municipal. E despois, cando vostede presume dos 12 días que tarda este Concello en pagar desde que se aproba unha factura, home, claro, despois veñennos a nós asociacións que realizan traballos para este Concello e que a día de hoxe, que estamos a 27 de outubro de 2018, 29 de outubro de 2018, aínda non teñen aprobadas as facturas que lle emitiron o Concello do Grove en novembro de 2017. E están sin cobrar. Non, señora, son máis dunha, que xa viñeron a falar con nós, máis dunha. O sea que non presuma porque teñen vostedes a asociacións deste Concello que non lle pagan durante máis dun ano. Home, claro, se tarda un ano en aprobarlle a factura, claro, tardei 12 días en pagarlle, non, tardou un ano e 12 días. O sea que non presuman vostedes de xestión nese eido. Pero indo ao punto, oxalá o Concello do Grove, como dixemos ao principio, nos imos apoiar este punto, pois, con unha mellor xestión económica, puidese ter optado a 6 liñas que se subvencionaban, e non solamente a 4 como se acude agora. Porque o mellor, se a realidade fose outra, acudiríase aos 2 puntos que vostedes optaron. É un motivo económico, porque así non lo fixeron saber, por unha cuestión económica non optaron a 6. O sea que a presumir a donde se chupen o dedo. Pero aquí non nos veña con demagoxias. E se a realidade fose outra, pois o Concello do Grove podía estar optando a unha subvención maior e a mellores servicios turísticos para a xente que nos visita, e que tamén nos podíamos aproveitar as veciñas e veciños do Grove. Eso é o resumen do que nos queremos dicir. Eso vostedes o queren tomar como unha crítica positiva, como unha crítica constructiva de poder facer mellor as cousas no noso Concello, pero non, vostedes optan polo enfrontamento, por disparar merda, que é mentira, porque eu xa non sei cantas veces lle chamei mentiroso aquí neste pleno, e non me puido nunca calar a boca. Non me puido nunca calar a boca, porque é grave. A mí se me chama mentiroso, pois
Carallo, a min tócame a fibra e síntome ofendido. Pero cando é verdade, hai que calar a boca. E vostede sempre acaba calando. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Outeiro. Ben, con respecto a que vostede redundeu no tema do software, non é certo que haxe que manter solo software, señor alcalde. Eu penso que esta non leu ben isto exactamente, xa sei que está todo leado farragoso, pero pódese ler. Entón, efectivamente, o Grove vai a 4 conceptos, pero, por exemplo, no concepto de o primeiro da seguridade cidadá, fálase da xestión de seguridade, sistema de videovigilancia orientado ao control do tráfico nos principales eixos comerciais e turísticos de Sanxenxo e o Grove. Entón, fálase de cámaras de seguridade en entornos masificados e de tráfico denso. Por exemplo, entorno do Club Náutico de o Grove, San Vicente do Mar en o Grove, puntos de acceso a un automóvil ás zonas máis transitadas, así como aos puntos de Smart Parking. E o equipamento constará de cámaras IP de 360 grados. Eso non é software, son unhas cámaras. Sistemas de grabación, non é software, son sistemas físicos de grabación. Equipo de monitorización e, por último, software. O sea, non hai que manter solo o software, hai que manter todos estes equipamentos, que van a costar 108.779 euros. Por lo tanto, son caros, e hai que mantelos, e hai que saber quen vai custear ese mantemento, que vai ser o Concello. No componente 3 de Smart Parking, que costa 75.000 euros, por falarse dun equipamento, dunha rede inalámbrica de comunicacións, de aplicacións e de software. Pero hai outras cousas que non son software e que se deterioran, e máis nun ambiente costeiro como este, donde hai temporais, donde chove, donde hai desgaste das pezas, porque van a estar moitas ao aire libre, sí? Despois, no outro componente, que é da tarxeta turística, pois, en principio, se van a repartir unhas tarxetas e tamén terán uns aparellos para poder meter a tarxeta en algún lado e que xa recoñezan e todo eso, e aparte o software. E, por último, no sistema de xestión integral de turismo, pois, falas aquí de sistema de xestión de contidos semánticos, sistema de información xeográfica, de open data, de big data, de capa de integración de mogollón de cousas que non son solo software, sí? Por lo tanto, quen vai manter estes aparellos? Porque eu estou canso de ver en moitísimas administracións cousas que se montan, que despois que non hai personal, nin medio, nin recursos para aguantalas, e se acaban fechando e se acaban pudrindo. Me podo poñer moitísimos exemplos incluso aquí neste Concello. Por lo tanto, quero que se faga, está esperando que veña a empresa, que tal, non sei que. Isto había que ter xa un pouco máis trillado e saber a que nos enfrentamos, e esperemos que non sea isto unha carga, ¿sí?, para os que veñen detrás, e espero que funcione ben, e como temos moita esperanza, vámoslo a apoiar, pero temblando o pulso e dicir, a ver se isto non é un volado, porque eu cando nestes informes empezan a usar palabrexas como términos holísticos e implementacións e tal, todo moi técnico, moi guai, é que se están vendendo unha moto impresionante. Vostede debería saberlo tamén. Entón, eso, en boa fe, xa que falamos antes de fe e tal, pois agora vamos falar de fe documental, en boa fe documental sobre este proxecto, vamos a votar que sí, pero, xa digo, coidadiño, vale? Benvido, señor Outeiro, a toma de decisións. Alégrome que por unha vez vayan a tomar unha decisión e iso é moi importante. Miren, ahora mesmo aquí temos unha cámara que está retransmitindo en streaming. O máis costoso foi comprar a cámara, instalala e adaptala ao software para que todo o mundo poda vela a través dos canais que se poden facilitar. O mantemento a partir de aí é prácticamente, non digo que cero, pero moi operativo. Non é moi costoso. O mesmo pasa coas cámaras que van antivandálicas, que van conectadas e que están en espacios públicos, porque hoxe en día realmente, donde se invirte realmente en ese tipo de instrumentos e de infraestructura para facelas de tal xeito que despois requiran o menor mantemento posible. En calquer caso, sinceramente, considero que o orzamento do Concello de Grove vai ter capacidade suficiente para manter eso. E mire, señor Lamelas, a verdad que creo que nos estamos metendo en un debate que pasa que xa é longo, e a min xa me cansa un poquinho escoitar o señor Lamelas
chamarme mentir, que sei que seguirá facendo, como acaba de decir aquí, que mo di reiterativamente, que nunca lle calín a boca. Claro, non lle calín a boca polo seguinte, mire, porque vostede ten un concepto de mentiroso meu totalmente subxetivo. Vostede ten a idea de que eu son mentiroso e, polo tanto, me chama mentiroso. Si tuvera un concepto obxectivo da mentira, me teria que estar demostrando onde estou mentindo eu. Sí? Entonces me pode explicar, mire, vostede menteu porque aquí dixo unha cousa e era toda a contraria. Eu se lle vou a decir a vostede donde non minte, pero se equivoca. Se equivoca. Primer punto, a ver se mo entende así, se son capaz de explicarlo. Os palleiros non se fan sin palla, e un auditorio non se fai sin cartos. Cando nós pedimos o crédito de 4,5 millóns de euros, que era o coste prácticamente total do auditorio, era, quero recordar, no mes de xuño do ano 2016, pode ser? Sí. En ese momento, a decisión de levar adiante o auditorio, dixen, e o repetín varias veces en este pleno, que era unha decisión dos 17 concelleiros que nos sentábamos aquí en este pleno, porque era unha decisión totalmente autónoma, totalmente municipal, para acometer a construción dun auditorio con cartos 100% financiados a nivel municipal. En aquel momento non tiñamos nin axudas da Diputación, nin axudas da Xunta de Galicia. A día de hoxe, a Consellería de Cultura sigue brillando pola súa ausencia, porque foron moi claros, pa auditorio non hai cartos. Ben, polo tanto, en aquel momento era a decisión que tiñamos que tomar. Se non hubiéramos tomado aquela decisión, hoxe non podíamos sacar adiante ese auditorio. Vostede di, non, é que era necesario pedir 2 millóns, 3, 2,5. É por qué? Por qué? Está totalmente errado, está vostede totalmente enganado. Está vostede dicindo que en xuño de 2016 tiñamos que facer un exercicio de adivinación das subvencións que iban a vir meses despois e, polo tanto, pedir o préstamo exacto, con comas e decimales. Non, señor Lamelas, a vida non funciona así, e a vida política debería saber que non funciona así. A vida política é o momento, e nós decidimos facer un proxecto en este momento, e se temos cartos o levamos adiante, e se dentro de 3 meses sale unha subvención para poder financiar total ou parcialmente ese proxecto, aí vamos a por ela. Que foi o que fixemos coa Diputación. Por certo, a Diputación tiña un máximo de subvención no plan de reequilibrio 1,5 millón de euros, pero nos podían haber dado 1,5 millón como nos deron, como 1.200.000, como 957.633, como 624.242 ou como 300.000 euros. Como explicamos nós pedir antes? Non, é que antes con 3 millóns é que son vostedes adiviños. Claro, é que Esquerda Unida xa sabía que con 2,5 millóns máis ou menos xa se iba adiante, porque despois íbamos... No. E por iso lles molesta tanto un dato obxectivo que eu sí que lles traslado, por iso lles estou desmontando o seu discurso de mentireiro. E estou desmontando, e claro que sí, e lle vou explicar por qué. Porque lle volvo a insistir, a decisión houbo que tomala en xuño de 2016. Xuño de 2016 era o momento que tiñamos para tomalo. No, é porque mire, este nerviosismo me demostra claramente que estou en posesión da razón e dos argumentos. Sabe por que en xuño de 2016? Sabe por que en xuño de 2016, señor Lamelas, tiñamos que acometer ese crédito? Porque en aquel momento só tiñamos 400.000 euros para facer o auditorio a través do Plan Concellos, e remataba ese ano. Tiñamos que empezar a obra ese ano para non perder eses cartos. Despois, 3 meses despois, e o Partido Socialista, este goberno, non somos adiviños, traballamos na realidade, 3 meses despois publicaronse unhas axudas donde o Concello do Grove foi benefator desa axuda por parte da Diputación de Pontevedra. Pudemos cambiar os 400.000 euros do Plan Concellos e acollernos ao 1,5 millón de euros. Pero, ademais, porque tiñamos o crédito pedido, porque senón, a parte municipal que nos exixe poñer a Diputación tampouco a pudiéramos poñer, porque se non tuviéramos o crédito non podíamos aportar aos 2,5 millóns que nos pide a Diputación de Pontevedra. Polo tanto, señor Lamelas, mire, aquí malabarismos
adivinanzas, pois miren, para os que salen eses do signo do zodiaco, que ao mellor igual vostedes confían en eles. Nós intentamos ser realistas e traballar co orzamento que temos. E a realidade obxectiva recollida en acta plenaria foi que Esquerda Unida ese día, en ese pleno, votou en contra do orzamento e do crédito de 4,5 millóns. E volvo a dicir, non somos magos, non sabemos facer unha obra sin cartos. Polo tanto, en política, todo o que non vai acompañado de cartos son promesas no aire, que é o que fai Esquerda Unida. Xogos malabares e xogos adivinanzas. Pero a realidade é aquela. Polo tanto, vostedes sigue considerando que eu son un mentireiro, non lle vou poder rebatir porque nunca me dá un dato obxectivo de dicirme, mire, é mentireiro por isto, e entonces aí queda o debate. Pero aí é donde se confunde, señor Lamela. Se Esquerda Unida, lamento moito esta situación porque sempre vai ao mismo, e ao final que os datos obxectivos o desarman totalmente, non ten esa capacidade. Polo tanto, é o que vamos a facer. E, por certo, respecto a esa factura que fala, non son asociacións, é unha única asociación donde hubo serias discrepancias coa factura que presentaron, donde se lle pediu que a rectificaran porque non era acorde co que se había falado previamente. Aínda así, despois de varios meses, decidiron volver a presentar a mesma factura co mesmo importe. Xa había rematado o exercicio 2017 e vostede sabe perfectamente, porque tuvo responsabilidades de goberno, que factura que non aprobas nun exercicio tes que aprobala a través dun reconocemento extrajudicial de crédito. Por certo, a propia interventora ahora está estudiando a ver se é necesario traela a pleno ou non, porque igual se pode aprobar sin vir a pleno. Pero é unha factura que quedou do 2017 presentada posteriormente e que xa a forma de aprobar non é a mesma. O procedimento para aprobar esa factura, pois xa o saben para que o critican. Xa o saben. Pois claro que está sin aprobar, porque o procedimento estou dicindo que é diferente e vostedes mesmos saben. É que, por favor, sean coherentes, porque a máis o saben perfectamente como funciona isto. Entonces, non foi un problema de non levar a aprobar esa factura, non, foi un problema de discrepancias co importe desa factura polos servicios prestados. Así, pois, e xa lle adianto, porque tuvemos unha reunión a concelleira, e eu tamén tuve unha reunión coa asociación, representantes da mesma, e xa lle dixemos, pero fai varias semanas, que posiblemente cobraran antes a factura de 2018 que a de 2017. Posiblemente. Entonces, esa é a situación. Ahora, non generalicen. Porque lle podo poñer outro exemplo. Miren, a cantidade de facturas traídas a este pleno para reconocimento extrajudicial de crédito de exercicios anteriores foi das máis baixas, dos importes máis baixos de toda a comarca. Quer isto decir que este goberno, con responsabilidade, está aprobando e pagando as facturas no exercicio donde se compromete o servicio. E a maioría delas son facturas que se presentan posiblemente a finales de ano, no mes de xaneiro, e que xa non dá tempo a aprobalas no exercicio correspondente. Por iso quedan pendentes. O ano pasado, falo de memoria, e creo recordar que eran 70.000 das cales, 74.000 euros. Das cales, 60.000 era a cota da gardería, que había quedado pendiente que non se pudo aprobar. Que a ver que concello deixa sin pagar solamente 14.000 euros do exercicio anterior. Me gustaría sabelo. Eu creo que aí estamos cumplindo. E non nos lo poden rebatir. Por qué? Porque, señor Lamela, son datos obxectivos. Datos obxectivos. Esa é a cuestión. E a diferencia. E non vou ahora outra vez a volver a dar outro turno de palabra. Xa vamos 3 turnos de palabra e temos que votar. Polo tanto, ademais, porque estamos falando de datos que ademais sacaron que non corresponden ao punto, porque curiosamente os dous partidos comentan que van a apoiar este punto. Entonces, os debates. Pois veña, 1, 2... Falou vostede da toma de decisións e eu falo do exercicio desas decisións, e neste caso do mantemento. A lámpada que está encima do señor Santiago Meis fundeuse no pleno pasado. Un mes despois está sin cambiar. Pero, mire, seguramente non é un problema de cartos. Non é un problema de cartos. Posiblemente é un problema de personal. Pero non se preocupe que se resolverá
porque ademais vamos a cometer unha reforma en esta sala de plenos, posiblemente desta mesa, que como ven xa está a pobre que non se soporta, e polo tanto acometeremos eso. Pero, en definitiva, vamos a proceder ao voto do punto número 7, ditamen para o proxecto Redes Destinos Turísticos Intelixentes. Votos a favor. Ben, apróbase por unanimidade. Punto número 8, ditamen por expediente de declaración de Festa do Marisco do Grove como interese turístico internacional. Ten a palabra o señor secretario. Para facer constar que a Comisión Informativa Xeral, reunida o 23 de outubro de 2018, ditaminou sobre o seguinte asunto. Proposta de ditamen para o expediente de declaración de Festa do Marisco do Grove como de interese turístico nacional. Aberto o turno de intervención, ninguén desexa facer costar nada, pasándose a votación, por tanto, obténdose o resultado de unanimidade a favor, quedando informado con carácter favorable en calidad de ditamen para levar o pleno da corporación. Ben, gracias, señora Torres. Boa noite, simplemente informar que segundo tamén o procedimento realizado no caso da solicitude de interese turístico para a Festa do Entroido, estamos xa traballando no informe preceptivo que nos demanda o Ministerio, que se tramita, como ben saben, a través dos Servicios de Turismo da Xunta de Galicia, e que cando teñamos o mesmo, previsiblemente no prazo dun mes, se lle fará chegar a correspondente copia para que teñan constancia do mismo antes da tramitación. Gracias. Gracias, señor Lamelas. Simplemente quería comentar porque neste punto nós non temos a documentación que se vai a aprobar, o informe, a proposta. Non sabemos que se vai a votar. O sea, nós dentro do título do punto estamos completamente de acordo, pero non sabemos cal é o acordo que se vai a votar porque non temos... No, xa, pero queremos saberlo con puntos e comas porque non vai a ser. Porque non temos a... Vexo que aquí os compañeros do BNG si que o teñen, pero non... Eu recollendo no Concello esta mañá, É que non enviaron no correo. Non nos chegou. Simplemente que nos enviou no correo. Sí que enviaron. Sí, non... Está no correo, está. Que queremos dicir? No, porque o documento é unha sola folla. Sí que está no correo, Sí, está no correo, pero si, mira, se hai algún problema, son 3 parágrafos, procedo a lectura. Proposta de Alcaldía, expediente 1976 do 2018. Baseándome na necesidade de seguir mellorando as accións de promoción deste concello eminentemente turístico e mariñeiro e tendo en conta os importantes efectos que supón para a vila do Grove a recoñecida Festa do Marisco, así como no tempo necesario, 5 anos transcurridos dende a declaración da Festa do Marisco como de interese turístico nacional no ano 2013, aclaro que este é o requisito que nos piden, propoño que se tome a orde plenario de solicitar á Consellería de Turismo da Xunta de Galicia o informe favorable para a declaración de Festa do Marisco no Grove como de interese turístico internacional pola Secretaría Xeral de Turismo. A Grove a 15 de outubro de 2018. É igual que no caso do expediente do que facíamos alusión do Entroido, é iniciar o expediente. O pleno que ten que acordar é que estamos de acordo en solicitar a Xunta esa declaración. A partir de agora elaboramos o informe, que xa está en marcha, e pasaremos copia correspondente, como dicía anteriormente do mesmo, que xa anuncio que é un expediente complexo, moi complicado, e que precisamos informes técnicos de aval do que vamos a presentar como documentación, pero que no prazo dun mes e pico, pois estará nas súas mans para tramitar definitivamente. Ben, gracias, señor Meixo. Nada, tan solo para manifestar o voto favorable do noso grupo e tamén dicirlle que a mellor maneira de promocionar e que desta festa siga sendo vaya máis e tamén desde da autocrítica, dentro da autocrítica, de correxir os erros que se cometen para non reproducilos nas sucesivas festas, que realmente si os hai. O que pasa que isto daremos conta na próxima reunión do Consello Sectorial de Turismo, porque si é así. Nada máis por ahora. Ben, gracias, señor Outeiro. Nós tamén, pois, vamos a apoiar esta medida e además nos gusta que se vai a solicitar a Consello de Turismo da Xunta para que sepan que existe a Festa do Marisco, que ten repercusión, que necesita fondos, porque como se dixo aquí por activa e por pasiva, as cousas non se fan sin cartos, e que teñan en conta o Grove nas próximas festas do Marisco e entre, pois, no grupo das grandes festas que mobilizan a toda unha comarca e a media provincia. Nada máis. Ben, gracias.
Procedemos, polo tanto, a súa votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 9, mocións de urxencia. Hai 3 mocións presentadas. Unha do Grupo Municipal do Partido Popular, moción ao Pleno do Concello do Grove, relativa aos festivos locales. Como son mocións de urxencia, temos que votar a súa incorporación no orde do día e, se así se acorda, debatilas. Por lo tanto, primeiro vamos a tratar a moción do Partido Popular e despois temos 2 mocións de Esquerda Unida. ¿Sí? Entonces, en primeiro lugar, tratamos a do Partido Popular polos festivos locales. Votos a favor de incluíla no orden do día. Apróbase por unanimidade. Ten a palabra o señor Meis. Ben, de acordo co establecido no artigo 91.4 do Real Decreto 2568 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, propoñemos para a súa aprobación a seguinte moción. Primeiro, xustificación de urxencia e exposición de motivos da moción. Coa finalidade de determinar as festas de carácter local para o ano 2019, en cumprimento do disposto no artigo 37.2 do Real Decreto Legislativo 2/2015 do 23 de outubro, polo que se aproba o texto refundido da Lei do Estatuto dos Traballadores e dos artigos 45 e 46 do Real Decreto 2001-1983 do 28 de xullo. Acordos. Aprobar a urxencia da moción, cousa que xa se ten feito. Segundo, aprobar a seguinte proposta para a fixación do calendario laboral festivos locais 2019. O día 16 de xullo, festividade do Carme. O día 11 de novembro, festividade de San Martiño. C. Remitir á Xefatura Territorial de Pontevedra, Servizo, Emprego e Economía Social esta proposta. Moi ben, gracias. ¿Alguna intervención? No. Procedemos a súa, señor Outeiro. Fixo cambio de todos os grupos? No, a emenda... Vale, moi ben. Desde o BNG nos queremos adherir a petición que fixo o Partido Popular. De feito, na mesma comisión informativa falamos de que se iba a facer unha moción conxunta e parece que houve algunhas interferencias e a nós, cando nos chegou xa a proposta do compañeiro do Partido Popular, xa pensáramos que xa estaba iniciado o trámite e simplemente lle pedimos que non sexa unha proposta só do Partido Popular, senón que se adiran o resto dos grupos que queiran apoiala, que neste caso nos falamos por parte do BNG que nos queremos adherir a esa proposta para votala en positivo. Non sei os outros por... Ben, que? No, aquí non hai palabras pedidas. Aquí é unha moción que presenta o Partido Popular e debatido xa o punto anterior, imagino que xa temos máis que debatido. Señor Lamelas. Sí, a Esquerda Unida súmase a proposta que fai o Partido Popular. Señor Lamas. Sí, está bastante debatido no punto anterior e nos sumámonos tamén á proposta. Vamos. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada, polo tanto, a proposta do Partido Popular. Pasamos agora, entonces, á moción de urxencia de Esquerda Unida, moción para mostrar o rexeitamento á decisión do Tribunal Supremo de deixar sen efecto a sentenza sobre o imposto das hipotecas e para impulsar a creación dunha banca pública. Votamos primeiramente a incorporación no orde do día da moción de urxencia e se se aproba despois a debatimos. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. E, sí, das hipotecas ahora. E ten a palabra o señor González. No, menos. Sí, dou ben o micrófono. Dixo mal o nome, pero dou ben o nome. Ben, bueno, é coñecido públicamente por todos a sentenza que o Tribunal Supremo fixo sobre o imposto sobre os documentos que preciso asinar para a concesión dunha hipoteca.
e a situación creada despois pola presión dos poderes financeiros sobre os poderes do Estado. Non vou a dar lectura á exposición de motivos, porque xa todos tiveron tempo de abondo para poder estudala e poder analizala, aparte que está no debate público esta cuestión por todos coñecida. Vou dar simplemente lectura a proposta de acordos, que sería o que nos solicitamos que esta Corporación Municipal, este pleno, aprobe o día de hoxe. E que di así, a proposta de acordos. Primeiro, mostrar o rexeitamento deste pleno a inaudita e vergoñosa decisión do Tribunal Supremo de deixar sen efecto a súa propia sentenza número 1505/2018 relativa ao suxeito pasivo de imposto de actos xurídicos documentados. Segundo, instar ao Goberno Municipal a que habilite os mecanismos necesarios para orientar os veciños no caso de que queiran exixir as devolucións das cantidades indebidamente cobradas. E terceiro, instar ao Goberno Central a que impulse a creación dun polo de banca pública, paralizando a venda de Bankia e dirixir a xestión dos aforros depositados nesta banca pública á atención das necesidades sociais, o desenvolvemento duns servizos públicos de calidade suficientes e a erradicación do desemprego. Como ven, aquí nos acordos hai dúas cuestións. Unha é que o rexeitamento a esa vergoñenta situación que se dou de presión dos poderes financeiros sobre un dos poderes do Estado, neste caso o Poder Judicial. Outra que é unha instancia ao Goberno Central para a creación dunha banca pública con intereses sociais e que axuden ao desenvolvemento do emprego dos servizos públicos. E despois hai unha terceira, que é a segunda proposta de acordos, que xa toca no ámbito meramente municipal, e que o Concello habilite os mecanismos necesarios para que os veciños que poidan ter dúbidas nesta cuestión poidan ser orientados e que non pasen por situacións difíciles e tortuosas cando queiran reclamar os seus dereitos como cidadáns. Espero que conte co apoio unánime desta corporación. Nada máis. Ben, gracias. Alguna intervención, señor Meis? Sí. Na nosa opinión, podemos estar máis ou menos de acordo coas diferentes sentenzas xudiciais, pero o que sí debemos facer como responsables políticos é respetar as decisións xudiciais e respetar a separación de poderes, que é unha das bases da democracia. O que non debemos é entrar a valolalas, do mesmo xeito que o Poder Judicial non debe entrar a valorar as decisións políticas, cando estas non son de todo correctas ou acertadas e se convirten en erros e problemas para os administrados. Todo máis debe rexirse a cumprir e facer cumprir as leis. Neste caso concreto, o Tribunal Supremo anunciou que o vindeiro luns día 5 de novembro resolverá si mantén ou non o criterio fixado nesta sentenza. Si se mantén e finalmente é a entidade financiera a que debe aboar o imposto de actos xurídicos documentados, esta sen dúbida repercutirá nos seus clientes este incremento tal e como se ten escoitado como coste dentro dos seus servizos. Como todos sabemos, a banca privada non é ningún ONG. É unha empresa que debe dar beneficios para a súa subsistencia. De non ser así, debe reaxustarse, como xa teñen feito, con reduccións de persoal e mesmo con peche de oficinas. Por outra banda, el señor Lamelvas volve vostede a tropezar outra vez na mesma pedra, demostrando con elo a parte animal da súa condición humana. Volve vostede a tomar a parte polo todo. E me estou a referir ao cuarto párrafo da exposición de motivos. Sen necesidade de ir máis lonxe, aquí no Grove tivemos diferentes gobernos do Partido Popular. Incluso tanto a miña compañeira Marta Domínguez, que xa non está, como eu mesmo formamos parte deles. Dígame vostede en que momento estes gobernos do Partido Popular e de que xeito ou maneira apoiamos a banca privada. Pedímoslle que non lo demostre. E por que do PP? É quen vostede de asegurar que non existen nin existiron distintos gobernos autonómicos, poñamos, do Partido Socialista, do PNV ou mesmo de Convergencia e Unión, que, como di vostede, apoian ou apoiaron a banca privada? Pedímoslle que retire inmediatamente esta calumnia hacia o noso partido deste desafortunado párrafo. Como poderá comprender, non podemos apoiar unha moción onde somos tan injustamente descalificados. Mais nada polo de agora. Gracias, señor Outeiro. Si nos mostrar o noso apoio a
moción que presenta Esquerda Unida. Decía nunha serie destas de televisión e falaban contra un que decía: vostede estalle roubando aos pobres para darlle aos ricos. E decía: non me estará chamando vostede banqueiro, verdad? Entón xa o trataban incluso como un insulto, non? A palabra banqueiro. E ben, non vamos ser nós os que fagamos agora aquí unha crónica do saqueo que pasou na banca española dos últimos anos e como persoas que pois estaban en consellos de ministros sentados e se sentaban en ceas e en comidas e en mesas con certos persoeiros, pois agora están entrando e saindo da cárcere. Entón, eso, falando falouse aquí do estricto cumplimento da lei, pois incluso ni eso eran capaces de facer, porque xa a lei está completamente a favor deles, que incluso foron bastante máis alá deso. Entón, nada máis, vamos a apoiar a moción e nada, e recomendo o resto que tamén apoio. Ben, gracias. Desde o grupo de goberno trasladar primeiro que no fondo estamos totalmente estamos de acordo con cuestións planteadas aquí de Esquerda Unida, pero as propostas do acordo nos parecen un pouco irrealizables. Primeiro, mostrar o rexeitamento deste pleno a inaudita e vergoñosa decisión do Tribunal Supremo de deixarse en efecto. Certo é que o Tribunal Supremo creo que acaba de dar unha moi mala imaxe para o que é o Poder Judicial, porque se decide unha sentencia e despois ás poucas horas pois queda sin efecto esa sentenza e agora parece ser que vai ser o pleno do Tribunal Supremo quen decidirá como se aplica esa sentenza, que non se anula, senón como se aplica, non? Si con carácter retroactivo, senón nos parece unha verdadeira chapuza xudicial, unha auténtica chapuza xudicial. Agora, nos parece que temos que ser moi escrupulosos coa separación de poderes no ámbito legislativo, executivo, xudicial. Eso é a base do Estado de Dereito, que ao fin e ao cabo é a base da democracia, polo tanto, nos xenera moitas dudas esta primer punto de levar adiante. No segundo, estamos de acordo, de feito, está a disposición de todos os veciños, a oficina do consumidor aquí do Concello de Grove, e poden acudir a ese ámbito e sempre están recibindo asesoramento, e neste caso tamén o van a ter. E o terceiro punto, a creación dunha banca pública, pois tamén nos xenera un pouco non ou bastantes dudas, non? Porque a política monetaria fai anos que está en mans da Unión Europea, do Banco Central Europeo, os bancos centrales nacionales teñen unha actividade moito máis limitada que fai anos, porque anteriormente se aplicaba a política fiscal ou a política monetaria, e aí pois se subían intereses, se baixaban, se controlaba a inflación, e iso era unha labor fundamental dun banco central. A partir de aí, a paliación de venda de Bankia, bueno, pues ahora mismo non sei en que verdad, teño que reconocer, non sei en que estado está, pero creo que el Bankia é unha entidade que está cotizando en bolsa e que, por lo tanto, pertenece aos accionistas. É un banco. É un banco, entonces non sei, nós sí que somos partidarios, os temos falado moitas veces, e eu personalmente ademais así o defendo, non se concibe que un Estado rescate económicamente a caixas de aforros e a bancos en bancarrota pola mala xestión e a mala praxis que fixeron e que eso sea totalmente gratuito, non? Ahora todos presumen de pingües beneficios, de beneficios impresionantes, e resulta que a sociedade e España non vai a recuperar absolutamente dos miles e miles de millóns que se depositaron para rescatar os bancos. Nós si somos partidarios deso, e o mellor, incluso o mellor con algunha diferencia respecto a decisións que poda ter o noso partido, pero eu personalmente sí que defendo e creo que, como pasa en outros países que a veces acusamos moitos de capitalistas, como pode ser Estados Unidos, e en cambio Estados Unidos obrigou a aqueles entidades financeiras e axencias de bolsa que quebraron e que lles axudaron e tuveron que e están
devolvendo os cartos, precisamente aquí en España, pois non, aquí damos 60.000 millóns de euros, creo recordar, a cifra, non me acordo ben, 40.000, 60.000, bueno, son cifras en calquer caso moi importantes, que eu sí creo que deberían de estar obrigadas a devolver os bancos, sobre todo os que están ahora dando beneficios, quero recordar os últimos 300 millóns de euros no último exercicio en moitas entidades, non? Eso me parece, sinceramente, un abuso e un maltrato á sociedade, é dicir, entre todos axudamos a recuperar os bancos, as entidades financeiras, e agora as financeiras pois non fan absolutamente nada. A creación dun banco público, pois sinceramente temos moitas dúdas, non sei se é posibilidade de xenerar eso, e non creo que sexa pois posible sacar adiante un proxecto destas características, de tal xeito que nós vamos a optar pola abstención en esta moción. Sí, bueno, comezando polo final, pida a baixa do Partido Socialista, por favor, porque de socialista vostede nada. Con esta exposición acaba de quedar claro. Respecto da separación de poderes, pues estamos denunciando isto, a intrusión do poder financiero no poder judicial. É o que estamos denunciando. Cal é o problema que ven vostedes? Claro, é que vostedes o poder financiero non poden criticar, porque son os seus partidos, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, pois son cómplices do entramado desta mafia, do poder financiero que está insertada no Estado. E respecto ao que di o voceiro do Partido Popular, do parágrafo 4 da exposición de motivos, vou a ler literalmente para que poida xulgar todo o mundo se é un insulto ou falta de respeto cara ao Partido Popular. Esta sentenza demostra como hai responsables municipais que si defenden os intereses da xente, sobre todo da máis desfavorecida por encima dos máis poderosos, incluída a banca privada e quen lles apoian, como os distintos gobernos do Partido Popular a nivel autonómico ou municipal. É mentira que houbo gobernos autonómicos e municipais do Partido Popular que apoiaron e apoian a banca privada. Eu ainda escoitei outro día o que foi presidente do Partido Popular hasta hai escasos días, o presidente do goberno tamén hasta hai escasos días, dicir que, ostras, a quen apoia? A banca? O Partido Popular, agora coa súa exposición, neste punto, a quen está apoiando? O grupo municipal do Partido Popular, ou polo menos o seu voceiro? A banca? Sí. Non a banca a do venezolano, a banca en xeral. O sea que non vamos a retirar nada e bueno, se o Partido Socialista se quere abster, o Partido Popular que falla o que considere en consecuencia, nos pedimos algo que penso que é importante para os veciños e veciñas do Grove que estén afectados, que é que espero que se poña en marcha, que o Goberno Municipal habilite mecanismos necesarios para orientar os veciños e veciñas no caso de que queiran exixir as devolucións das cantidades indebidamente cobradas, e non queremos que se quede solamente en que a Oficina de Información ao Consumidor que está aberta de luns a venres, xo sabemos, senón que que se reforce un pouquiño e que se faga como tamén cando presentamos a moción Esquerda Unida para que se informase sobre as cláusulas chan, pois tamén o Concello organizou unha charla informativa para todas as persoas afectadas, para que coñecesen cales eran os seus dereitos, como podían reclamar e que podían reclamar e que non podían reclamar. Pois ese tipo de cuestións son as que solicitamos que se poñan en marcha. A primeira cuestión é unha cuestión simbólica de que esta corporación municipal pois mostre o seu rexeitamento a intrusión do poder financeiro no poder do Estado, neste caso no poder judicial. E bueno, os que somos de esquerdas apoiamos a banca pública, os que non pois apoian outras cousas. Nada máis e moitas gracias. Señor Meis. Sí,
brevemente matizar un par de afirmacións. Primeiro, me vai a decir vostede, se non lle costa moito traballo, en que parte da miña exposición pode vostede deducir coa súa capacidade elíptica de síntesis que ten, en que na miña exposición eu demostro que apoio a banca. Como vai a dicir vostede. Pero é máis, é que ten de malo apoiar a banca? É máis, que sería da banca, que sería das persoas se non existiran os bancos? Quen pediría un crédito? A quen lle pediría un crédito? Os usureros, os prestamistas? A quen lle pediría un crédito para abrir un negocio, para prosperar unha familia? Para comprar un coche? A quen lle pedirías un crédito para facer unha obra na casa? Se non tes capacidade nese momento de asumila, a banca é unha empresa, ten uns beneficios, ten unhas normas polas que se rige, e no mercado funcionen ben ou funcionen mal. E está dicindo un accionista do Banco Popular. Si sabe vostede o que eso significa. Está dicindo un accionista do Banco Popular. Vale? Pero hai uns indicadores e hai uns organismos que deben de velar polo estrito cumprimento das normas, que realmente non se fixeron. E fala vostede que o PP e o PSOE son cómplices desta mafia. Olvídase vostede de outros partidos. Por exemplo, conoce vostede a Ángel Rizados González, compañeiro de Esquerda Unida? Tarjetas Black, 20.100 euros. Antonio Rey de Viñas, Comisións Obreras, 191.500 euros en tarxetas Black. Francisco Vaquero Noriega, 266.000 euros en tarjetas Black, Comisións Obreras. Juan Gómez Castañeda, 128.000 euros, concelleiro de Izquierda Unida, no Consello de Administración de Bankia, todos eles. Rubén Cruz Oribe, Izquierda Unida, 233.000 euros en tarjetas Black. E o que é xa o top, que salía estes días que está a punto de entrar na cadea cunha condena de 4 anos, este si lle sonará máis, José Antonio Moral Santín, de Izquierda Unida, 456.500 euros. Entonces, cando vostede fala de mafia, creo que se lle olvida mirar hacia o seu propio ombligo e hacia os seus propios compañeiros. Non nos enorgullecemos de todos os que están aí, que tamén son do Partido Popular, nin tampouco dos que están na cárcel por outros delitos ou por outras accións que non deberon cometer. Pero están aí, e se o cometeron, deben pagalo. O que non podemos facer é mirar hacia un lado, tirar a pedra e esconder a man. Nada máis polo de agora. Sí, tampouco vamos a entrar máis no debate, non? Eu aquí, agora, quen é máis de esquerdas, que me menos... a verdad que eu teño moi claras as miñas ideas, e, en primer lugar, pode que non me guste, e non me gusta o que está facendo o Tribunal Supremo, pero temos que respetar, e eu creo que a base do Estado de Dereito e da democracia é respetar as decisións judiciais, que se equivocan e que están dando unha imaxe lamentable aos ciudadanos, totalmente, porque ademais non estamos falando de un xulgado de primeira instancia, estamos falando de Tribunal Supremo, que é o tribunal máis alto que hai neste país, que ten que tomar as decisións máis importantes, non? E as últimas, en todo caso. Por lo tanto, a imaxe é lamentable e nos proporciona unha inseguridade xurídica para preocupar. Ahora, como vamos a solicitar o rexeitamento de unha sentenza? Oye, a ver que decide o Tribunal Supremo, que é o órgano que, ao fin e ao cabo, exerce o máximo poder, nivel de poder judicial, non? Non, eu entendo que non se... E iso non quer dicir que o comparta, pero é que hai unha base fundamental que é a separación de poderes. E eu creo que en este país un dos grandes problemas é que sempre mezclamos. E estamos a ver agora co tema de Cataluña, onde hai algúns políticos que piden ao goberno que actúe diante da Fiscalía e dos xueces para tomar unha serie de decisións. Home, non, por aí non se vai. Tampouco son partidario de judicializar procesos políticos. Pero bueno, eso é outro debate. Segundo, creo que critiquei a banca dicindo que creo que deberíamos de obligarlles todos a devolver os cartos que lle demos por rescate. E que eso sí que creo que é obligatorio. E non confío nunha banca, non confío, creo que non comparto e creo que ao día de hoxe non é unha figura a banca pública unha solución. O que sí que creo é que o papel do Estado, e por iso me considero socialista, debía ser con un nivel de intervención máis amplio do que está facendo agora. Debería facer un control, debería de exixir, debería de facer un velar as prácticas, debería de establecer controis claros do papel que fan as entidades financeiras, porque aquí hai que reconocer que as entidades financeiras e moitas outras empresas fixeron o que lles dou realmente a gana. Eu creo que ese é o papel fundamental que un goberno actual e moderno ten que facer.
E por eso defendo o meu posicionamento claramente en esa situación. Por certo, as caixas de aforros eran semipúblicas con un obxecto social e xa vemos como acabaron todas, o sea, que ao final teño moi claro o que vou dicir agora mesmo, non sempre o público é o mellor. O que sí hai que ter moi claro é o papel que o Estado, o papel que os gobernos deben exercer, en este caso, na finanzas e na economía. O gran problema, e é unha valoración miña personal, e remato, o gran problema é que en estes últimos anos a economía e, sobre todo, as finanzas, que non a economía, porque a economía real, productiva, é necesaria, pero as finanzas estuveron por riba da política, e a política estuvo totalmente supeditada ás decisións das finanzas. Como ten que cambiar isto? Dándolle a volta. E, como ocurría antes, as finanzas e a economía ten que estar totalmente supeditada ás decisións políticas, porque son realmente as decisións avaladas pola democracia. As outras son decisións empresariales. Podíamos estar debatindo moito máis, pero bueno, creo que é suficiente. E nos reiteramos a abstención porque os tres propostas de acordo, polo menos a primeira e a terceira, pois non nos parecen moi oportunas. A nosa abstención. Sí. Sí, vamos a ver. Respecto pouco como antes do final da última intervención a primeira. Comenzou vostede, señor Cacabelos, falando digamos, de que vostede respeta, no, que o capital financeiro e a banca este en mans privadas, que o capital financiero e a banca e os medios de produción estén en mans privadas non se chama socialismo, chamase capitalismo. Entón, pero bueno, gustoume como acabou, teño que dicirlo. Gustoume como acabou cando dixo que as finanzas deben estar supeditadas ao control democrático que se exerce a través das institucións políticas votadas democráticamente pola cidadanía. En eso compartimos postura. Paso xa a intervención do voceiro do Partido Popular, que lle diga onde defendeu vostede a banca. Bueno, pois utilizando os argumentos que dou a banca estes días. Os bancos non somos ONGs, home, xo sabemos, porque beneficios dan as gallas. Sí, pero repetir os argumentos da banca, repetir os argumentos que dá a banca privada, pois é posicionarse do lado da banca privada. E despois a súa defensa que fixo entón dígame como unha familia que quere facer obras na casa, como se financia, unha empresa que quere facer unha inversión, como se financia. Home, pois coa banca pública que nos defendemos. É tan sinxelo. Os bancos son unha ferramenta que existe na sociedade, pero o problema é que están regalamos ya, aínda que ou non ya loitamos, porque xa naceu gran parte dela en mans privadas, a unha clase oligarca que nos dirixe desde fai pois máis de 100 anos. E así nos vai, e así nos timan, e así nos rouban. É triste que algúns, os que lles rouban, pois ainda veñan aquí a defender o ladrón, nada máis. Ben, pois procedemos á votación da moción presentada por Esquerda Unida. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobada a moción presentada por Esquerda Unida con 4 votos a favor. Pasamos agora a outra moción de urxencia presentada por Esquerda Unida, que se titula a moción O Grove libre de violencia de xénero. Votamos a urxencia da moción. Votos a favor? Unanimemente se incorpora a orde do día e, polo tanto, ten a palabra o señor. Boas tardes. Vou ler a moción 25 de novembro de 2018, Día Internacional contra a Violencia de Xénero. En Esquerda Unida, organización que forma parte activa do movimento feminista de Galicia, exiximos que este 25 de novembro sexa o comezo real das políticas dos feitos,
e non só das palabras, contra as violencias machistas. A violencia contra as mulleres é unha lacra que atravesa a nosa sociedade de arriba a baixo, que afonda na fenda de xénero que o liberalismo xera, como unha grande estrutura patriarcal que pretende o dominio completo das nosas vidas, que nos ataca no doméstico, sí, pero tamén nos centros de traballo, nos centros de ensino, nas rúas e nos parlamentos. A violencia machista se erradicará dun xeito transversal, abordando todos os niveis e a todas as escalas, para que dunha vez por todas poidamos recoñecernos nunha sociedade xusta e radicalmente igualitaria. En España, a violencia machista dende o 2003, ano no que se comeza a rexistrar datos oficiais, suma 950 mulleres asasinadas, 58 en Galicia. Datos alarmantes que achegan o número de mulleres asasinadas ás cifras de outros terrorismos. É a responsabilidade de toda a sociedade a de loitar contra as violencias machistas. E é a sociedade, en xeral, a que ten que facer visible o alarmante número de mulleres asasinadas e tamén a cantidade de mulleres que deixan de optar a postos de traballo por os feitos de selo, a mulleres que teñen medo nas rúas de noite, a mulleres que son violadas, as mulleres que son atacadas dende a xustiza e as institucións. En definitiva, dar visibilidade a todas aquelas mulleres que deixan de facer a súa vida en liberdade e igualdade, tal e como nos impón o patriarcado en todas as súas vertentes. O traballo de prevención, detención, educación e sensibilización da sociedade debe de ser o punto de partida na loita contra todo tipo de violencias, onde as institucións teñen un papel fundamental e moito percorrido por diante na loita contra esta lacra. Deben dar resposta ante os ataques, as que teñen que lexislar para previlos nas casas, nos centros de traballo e estudiantís, nas rúas e nos medios de comunicación, e debe ser acompañado a resposta feminista. Entendemos que os barrios, as vilas e as cidades son o ámbito máis próximo de acción e que os concellos son os que deben achegarse máis ás problemáticas da sociedade. Son os concellos os espazos máis axeitados para implantar medidas que incidan de xeito decisivo na mellora da vida das mulleres. Por todo o exposto, o Grupo Municipal de Esquerda Unida somete a consideración do Pleno do Concello do Grove a seguinte proposta de acordos. O Concello do Grove comprométese a realizar unha declaración de municipio libre de violencias machistas, sen quedar esta medida como mera declaración formal, senón que se porá en marcha dun xeito real, concreto e cuantificable. Levar a cabo un plan pola igualdade contra a violencia de xénero, coordinado con outras administracións públicas e coa participación activa do movimento feminista. Elaborar protocolos de actuación contra as violencias machistas dentro do Concello, de forma que o personal acceda á formación continua que lle permita previr, detectar e atender as violencias machistas dentro das súas competencias profesionais, que contemple o apoio explícito ás vítimas de violencia machista dentro da institución e que permita tamén actuar fronte ao agresor, no caso de que pertence á institución. Ampliar os recursos humanos, técnicos e materiais destinados ao desenvolvemento de políticas de igualdade activas, integrais e participativas. Desenvolver políticas encamiñadas á abolición da prostitución, cun incremento de recursos destinados ao desmantelamento das redes e á industria da prostitución, como a penalización do proxenetismo, campañas de información e sensibilización nas que se considere aos homes clientes prostituidores como corresponsables, o desenrolo de medidas específicas de integración e inserción laboral para as mulleres prostituídas se así o deciden, e o rexeitamento de medidas simplemente prohibicionistas dirixidas á persecución e criminalidade das vítimas, as mulleres prostituídas. Eliminar a publicidade sexista, que discrimina e atenta contra a dignidade das mulleres, en soportes publicitarios, publicacións ou transportes públicos, así como non permitir contratos públicos con medios de comunicación que non manteñan nos que manteñan publicidade relacionada coa prostitución ou pornografía, que deshumaniza e converte as mulleres en mercadorías facilitando a proliferación de mafias e proxenetismo. Impedir que na programación municipal de actividades sociais, culturais, lúdicas, deportivas, festivas e de toda índole haxa contidos sexistas que atenten contra a dignidade das mulleres, que non se favoreza dende as institucións a hipersexualización e a cosificación das mulleres en espacios públicos. Implantar actividades escolares complementarias para potenciar os valores non sexistas e traballar dende a infancia
por unha sociedade xusta e igualitaria. E, por último, dotar de recursos económicos só aos clubes deportivos, sociedades anónimas deportivas, seccións deportivas e agrupacións deportivas escolares que non discriminen por razón de sexo nos seus premios ou recoñecementos que otorguen ás persoas deportistas. Bueno, achegas o 25 de novembro, creemos que é un momento de tomar accións para esta lacra, que é a violencia de xénero. Todas estas medidas tamén consideramos que teñen que ser coordinadas tamén a través do Consello Local da Igualdade, porque creemos que é o único Consello Local que funciona de forma organizativo e participativo. Entón, pedimos o apoio de toda a corporación. Moitas gracias. Hola, moi boa tarde a todos e a todas. Para empezar, quería que me fixeras unha pequena aclaración do primeiro punto, onde pon Declaración do Municipio Libre de Violencias Machistas, pero que non solamente quede como porque unha declaración é unha declaración. Cando falas, a que te refires exactamente? Que se tomen medidas para arrancarse, pois, un exemplo, por exemplo, eran os puntos morados que se pedían para as festas populares, ese tipo de medidas, que se vamos a ver tamén, certamente non funcionou como nós consideramos que deberían funcionar eses puntos morados, por exemplo, pero accións reais, non? Bueno, decir que desde o Grupo de Goberno estamos totalmente de acordo que se tomen todas as medidas contra a violencia de xénero. Nos, dende o Consello Local de Igualdade, pois é verdade que é o órgano que ten que afrontar isto, porque aí estamos representados todas as ideoloxías políticas, asociacións, sindicatos, etc. Non é cuestión de un partido, senón que é cuestión de toda a sociedade, homes e mulleres. É ben certo que se está traballando xa en centros educativos, que incluso se está facilitando desde o CIN material para que empecen a traballar desde educación infantil nos colexios, que se están abordando os institutos, que se está tratando de facer actividades complementarias, pero tamén é ben certo que nos colexios hai que atacar directamente no colexio, porque as actividades que son fora de horas lectivas a xente non soe acudir, pero nin os alumnos, nin os pais, nin tampouco o profesorado. Tuvemos uns cursos o ano pasado que si tuvemos moita suerte de que participaran o profesorado, porque dende a Xunta pideuselle unha homologación do curso, entonces parece que suscitou máis importancia ou máis mérito, e entonces sí que hubo moita participación. Queremos volver a repetir esos cursos, porque a verdad que foi un acerto e foi un éxito. Entonces queremos seguir incidindo, polo menos para que os profesores se conciencien, porque hai algúns colexios no Grove que lle custa moito levar actividades según de que índolo sean. Por exemplo, de tipo sexual, hai colexios que aínda lle costa, porque aínda é un tema un pouco tabú. Entonces, a través de esos cursos queremos abrir un pouco, concienciar un pouco os mestres de que eso non é un tema tan tabú, senón que hai que educar os rapaces desde pequenos. Con respecto a protocolos, nos estamos adheridos ao protocolo da Diputación, que se empezou o ano pasado, e somos un dos concellos pioneiros. Nos temos un protocolo que estamos adheridos á Diputación en canto haixa algún problema de algún problema, pois, entre traballadores, acoso entre, bueno, neste caso é o Concello, aquí non hai jefes nin hai obreiros, senón que son xefes de servicio, pero sí que hai un protocolo que estamos adheridos que xa tomamos esas medidas. Dende o Concello do Grove, sí, queremos facer cursos con respecto á policía local, os traballadores do Concello, para que teñan tamén máis conciencia, sobre todo que a policía local e emerxencias, porque son os que son as forzas do Estado e son os que teñen que acudir a unha persoa no momento en que ten algún tipo de problema, pero bueno, que estamos totalmente pola labor. O que pasa na violencia de xénero, o igual que pasa antes coa banca e como a todo, nós temos un gran problema, que son as leyes, o marco legal. Eso é o que temos, o que hai que cambiar desde arriba, desde o Estado. Porque de nada sirve nada que fagamos aquí no Concello. Nós temos un CIN, que é un Centro de Información ás Mulleres. Os concellos sí que chegamos máis á cidadanía, porque son os puntos onde as mulleres poden acudir e poden ser atendidas mellores. Nós estamos atendendo a moitas mulleres, desgraciadamente. No caso
do que é a prostitución, aquí non temos un problema de prostitución, pero en casos aillados tamén poden ser atendidos polo personal do CIN. Temos unha psicóloga e temos unha asesora xurídica que poden atendelos perfectamente. Nos aquí non temos un problema de prostitución, gracias a Dios. Pero, bueno, no caso de que hubiera algún caso aillado, pues tamén se atende. Pero nos atopámonos, por exemplo, co caso da manada, que despois de sair á rúa, de caceroladas, de minutos de silencio, de concentracións e manifestacións, resulta pois, que 3 xueces deciden pois, deixalos en liberdade. E o que máis clama ao ceo é que un dos integrantes da manada ten máis condena, máis castigo por roubar unhas gafas de sol que por violar a unha rapaza de 18 anos conxuntamente con outros 4 homes. Entonces, eu penso que todo canto fagamos do Concello está moi ben. Todos os recursos que podamos ter que sean achegados de outras administracións, maravilloso. Nós estamos pola labor de traballar e de seguir traballando pola libertad das mulleres. Agora, nós temos que ter unha axuda por parte da lei, porque senón non facemos absolutamente nada e que nos sentimos totalmente incompetentes. Entonces, estamos totalmente de acordo, vamos a votar a moción como non pode ser de outra forma, estamos traballando e seguiremos traballando en prol da liberdade das mulleres e da non violencia de xénero, pero tamén temos que ser conscientes de que temos aí esa pequena lacra que nos está frenando en todas as iniciativas e todo o traballo que estamos facendo polas mulleres. De momento nada máis, moitas gracias, o noso voto vai a ser a favor. Gracias. Señor Lamas. Sí, está ben presentar este tipo de mocións, pero para levar estas cousas adiante tamén fan falta cartos. Iso que tanto nos critican vostedes a non de negociar co goberno, gracias a que negociamos os orzamentos deste ano, hai 3.000 euros máis para a igualdade, que seguramente poderán ser empleados en algunhas destas cousas. Por eso vamos a apoiar esta moción. Moitas gracias. Gracias, señora Lamas. Eu quixera que me explicaras o último punto, o de dotar de recursos económicos só os clubs deportivos, sociedades anónimas deportivas, seccións deportivas e agrupacións deportivas escolares que non discriminen por razón de sexo. Sí, bueno, porque é que entendo que todos os deportes son discriminatorios. Sí, pero hai pode haber clubs, non estou dicindo que os exista, pero se existiran que discriminan a hora de facer recoñecementos aos seus deportistas, discriminaran, digamos, o eido feminino. Se non tes unha sección femenina, xa non, lógicamente, non conta. Pero se tes unha masculina tal que o recoñecemento sea por igual tanto a homes como a mulleres. Entón, se se dá constancia de que hai algún club que lle dá máis favoritismo a premiar, a recoñecer os seus deportistas masculinos e non os femininos, pois que dentro do Concello se tomaran as medidas de non apoiar ou subvencionar. Pero pode pasar. Esa cuestión non é que pase, senón que en caso de chegar a pasar que non se dá. O Grupo Popular efectivamente vamos a aprobar a moción porque estamos de acordo con todos e cada un dos puntos, porque as estadísticas en violencia de xénero, como ben decides na moción, cada ano aumenta, está arroxando cifras cada vez máis alarmantes. O máis alarmante de todo, desde o noso punto de vista, é que precisamente sea na sociedade máis adolescente que cada vez vai a maiores. De feito, no ano 2015 a gran maioría dos casos de violencia de xénero que se deron foi entre mulleres de 50 a 54 anos, un 17,6%, e, sin embargo, entre menores de 18 anos había un 10,6%. Eso é un alto porcentaxe para o que nos gustaría, desde logo. Por desgracia, estes datos só nos indican que cada vez con maior frecuencia hai máis maltrato, máis violencia de xénero e máis entre a xente nova. E o que intentamos, e creo que pretendemos a través desta moción, pois é intentar erradicar e evitar desde temprana edad, non? É certo que temos moitísimas trabas, que a lei non nos axuda para nada, o que hai que cambiar, estou de acordo ca concejala do PSOE, o que hai que cambiar é a lei, porque se a lei non a cambiamos, pois vamos a ter medidas sempre e vamos a ter xueces sempre que van a ter
que salvar a uns animales como os da manada, porque non teñen outro nombre, e tamén é certo que fai falta diñeiro para todas estas cousas que queremos facer, pero bueno, tamén podemos apelar a que, por exemplo, o executivo actual do señor Pedro Sánchez pois creou un decreto lei para a violencia de xénero por o que se trasladan aos concellos as competencias deste tema, e esta medida vai acompañada dunha partida de diñeiro. É unha cantidad para mí mínima, pero bueno, é que ao mellor, usted me correxirá se o mirou por aí, cada municipio recibirá 689 euros fixos. Eso é, vamos, é que me dá a risa, 689 euros, e que varía a cantidade en función do número de habitantes, pero bueno, é unha axuda, non se lle pode facer, como ela ben dixo tamén, é unha cuestión de todos, non é unha cuestión nin de partidos, nin de colores, e temos que intentalo, así que desde o Partido Popular vamos a apoiar esta moción. Gracias, señor Outeiro. Moi ben, moitas gracias. Desde o BNG, como non pode ser de outra forma, tamén queremos apoiar esta moción de Esquerda Unida. Nos tamén temos traído moción no mesmo tenor e tamén fomos dignos de ter o seu apoio. E independentemente de que estemos de acordo co tema da moción, eu estou alucinando por colores oíndo dúas concelleiras, unha do Partido Popular e outra do Partido Socialista, que nos últimos 40 anos o Partido Socialista fixo o 60% da legislación e o Partido Popular o 40%, e falando máis das leis. Rompan xa os carnés dos seus partidos. Rómpanos xa, porque os seus partidos son os responsables de que teñamos as leis que temos e teñamos carencias significativas nos temas de igualdade entre homes e mulleres. Nada máis. Señora Outeda. Eu podo ser socialista, ter o carné socialista e non estar de acordo con algunhas cousas. Eu, desde logo, non estou de acordo coa lei, fixera quen a fixera. Non estou de acordo coa lei desde o momento en que non nos ampara as mulleres. Están nos asesinando todos os días. Todos os días nos están asesinando, e hai xueces que se toman a xusticia pola súa man. Porque o que falla, eu teño un amigo que sempre me di, o que falla non é a xustiza, é o marco legal. Eu non sei que é o que falla, pero aquí falla algo. E o que está fallando, desde logo, está arriba e no Poder Judicial. Non pode ser que tres homes ou mulleres, que aínda me parece máis lamentable, que sea unha xuíza que lle dé a razón a un maltratador e que deixe libre a un maltratador para que acabe de rematar a faena que comezou. Eu non estou de acordo coa lei que hai e, desde logo, apelo ao presidente que está ahora e a súa ministra, Carmen Calvo, porque é verdad que os cartos que veñen para cada municipio son poucos, pero que ata agora non había ningún. Entonces, vamos a empezar desde moi abaixo, pero vamos a ir dando pasos, pouquiño a pouquiño, para que isto vaya mellor. Eu apelo de verdad a que o goberno que está ahora pouco a pouco vaya mellorando isto e que, desde logo, o Poder Judicial cambie e que chegue un momento en que teñamos uns xuíces e unhas xuizas que sean totalmente imparciales e que sepan tomar as decisións xustas para que isto termine, porque esta lacra solamente pode terminar a través da lei. Eu teño moi claro. Con respecto á educación, está moi ben abordar temas en educación, pero se non hai unha asignatura fixa, como pode ser matemáticas ou calquera outra asignatura que é tan importante, non vamos a facer nunca nada, porque con parches non se vai a lograr nunca nada. E con actividades extraescolares menos, porque os rapaces non acuden, porque non son do seu interés e non acuden. Entonces, nós temos sempre que apelar á lei e ao goberno. Eu podo estar de acordo ou non podo estar de acordo co que están facendo, pero desde logo teño a esperanza de que sexa un goberno socialista ou de esquerdas quen cambie isto e quen tome cartas no asunto. Nada máis, moitas gracias. Señora Lama. Que eu pertenezco ao Partido Popular, vou a contestar igual que a outra concejala, non quere decir que non poida expresar a miña opinión. De feito, no meu partido nunca me cuartearon para que eu expresara a miña opinión aquí.
quero que quede claro que eu non sei tampouco quen fixeron as leyes, creo que hai un parlamento e que estamos todos representados nel e hai moitísima xente, non só xente do Partido Popular e xente do Partido Socialista. Aí debemos estar todos dándonos de pedradas porque pecamos todos do mismo problema. Agora, sí quero pasar, non son culpable desas leyes que se fixeron, pero sí quero pasar por ser unha das mulleres que está peleando todos os días para que isto cambie. E quero que en algún momento, se non son eu, pois a miña filla ou a miña neta consigan isto. Igual que no seu momento, máis para atrás, a miña abuela e a miña nai, pois deron pequenos pasos para chegar a onde estamos. Porque hai anos nin siquiera se falaba deste tema. Dios mío querido, pero agora mire, fíjese, unha concejala do PSOE e outra do PP que aínda por riba atrévense a falar mal dunha lei. Que pecado. Gracias. Bueno, simplemente sin entrar en debate, que creo que non merece este punto, agradecer o apoio de todos os grupos. Agradecemos que a partir de agora facemos un traballo conxunto para erradicar esta lacra. Moitas gracias. Moi ben, antes de proceder á votación, se non digo me vou sentir moi mal e seguramente se me abre a úlcera esta noite, está moi ben cambiar as leis a fin e a cabo son acordos e consensos dos partidos políticos que se ten que aprobar por maiorías e por iniciativas parlamentarias, e estamos hoxe falando moito da separación de poderes, pero, a fin e a cabo, as leis recollen costumbres que temos que ir cambiando e eu creo que a sociedade, en este caso, vai por diante das leis. En calquer caso, ninguna lei vai valer absolutamente de nada se despois temos cargos públicos que consideran que unha muller é unha chacha de un home. Polo tanto, eu aproveito esta ocasión para denunciar públicamente que non se pode tolerar que un cargo público diga, e iso sí que me parece un proceder totalmente intolerable e todo o contrario co que é a igualdade, porque ningunha muller, absolutamente ningunha muller é chacha de ninguén. Así pois, quero deciros aquí públicamente que iso é o peor, que moi por encima das leis, que tamén están as condutas e a educación. E eu creo que ás veces estas cuestións nos levan a estes problemas. Ben, procedemos, polo tanto, a súa votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos a rogos e preguntas. Mamma mía. Sí, vamos a ir o máis rápido posible porque xa bastante nos liamos con... Por favor, pido un pouco de celeridade. Pero a celeridade tamén había que ter nos puntos anteriores porque acabamos nas batuecas en moitos. Ben, o primeiro rogo ou pregunta que nos plantexamos ven a tenor dunha declaración pública que se facía desde a Diputación a raíz do compostaxe e a eliminación dos contenedores orgánicos. Entonces, bueno, isto xenerou que nos comunicaran diversos sectores e veciños a súa preocupación incluso preguntándonos, bueno, pues a verdade é que sabemos tanto como a ti porque é o que sabemos é o que está na prensa, non sabemos nada máis. O Concello si ben sale para adherirse a todo o que lle plantean, pero non ten a ben a chamarnos aos portavoces ou aos grupos e explicarlle, pois isto é así, o único que temos que facer é ler a prensa. Entonces, surxenos bastantes dudas, tanto a nós como aos veciños, con estas medidas, non? Por exemplo, que pasaría pois os veciños onde non teñen espacio para ubicar os composteiros porque na súa vivenda viven nun piso ou viven nun habitáculo onde non poden colocar os composteiros, unha vez que os que si o poden facer, que fan logo co compost. Se só teñen dúas macetas e o mellor xeneran kilos de compost, que fan con ese compost? Que faz cos RSU e asimilables que van a fracción de orgánico e non son biodegradables ou non son materia orgánica. Pues, por exemplo, sin ir máis lonxe, unha toalliña ou un papel ou un pañal ou un cristal, que non é o vidrio, que é cristal, un vaso, unha copa, unha bombilla, eso non vai ao composteiro tampouco. Entonces, onde o recollemos? Creo que estamos en este caso poñendo outra vez o carro antes cos bois. Entonces, bueno, se nos pode dar algunha resposta agora, ben, se non, pois convoque vostede os portavoces e fagamos unha xuntanza. Ese é o primeiro rogo que lle facemos.
O segundo ven derivado polo que xa hai uns plenos que truxemos cando veu a pleno a semipenalización e a prohibición dun sentido de Alexandre Bóveda. Advertíamos non só o Partido Popular, sino que todos os grupos da oposición, incluído tamén o señor Lamas, me parece que daquela tamén o facía, poñíamos en riba da mesa os posibles problemas que o tráfico iba a sufrir por esa alteración de penalizar. Pasado o verán, estes días, eses problemas estánse reproducindo e agora xa son os veciños, os colectivos, os pais e nais dos alumnos do Rosalía de Castro. Estamos vendo pois verdadeiros caos e verdadeiras aberracións circulatorias con autobuses e con camións ali nos cruces de Alexandre Bóveda e Rosalía de Castro. Estamos vendo, como decíamos, que o tráfico se incrementou e se incrementa por camiños que son auténticos callejóns, por entre hortas, pola Rúa do Sol, pola Fontiña, polo Montiño. Entonces, pedimos que haya unha recapacitación. Seguramente xa non se podía facer, porque volver a poñer outra vez o tráfico por Alexandre Bóveda pois sería realmente pois reconocer unha metedura de pata, non? Pero si o que pedimos é, polo menos, que se revisen as condicións de seguridade destas vías, por exemplo, nas que aparecen os carteliños de camiño escolar seguro, porque son de todo menos eso. Porque en algúns sitios, cando pasa un coche, a xente ten que pegar a espalda á parede. Haberá tramos nos que sí, bueno, ningún deses teñen acera, prácticamente ningún deses camiños que eu citei agora teñen aceras, teñen unha línea continua que separa as fachadas das casas do vial. Eso é moito, cando menos non é un camiño escolar seguro para os nenos. Entonces non sexamos hipócritas e retiremos os carteles das zonas onde non o cumplen. Para finalizar, pois unha pequena deixadez. Entendo que non é un problema político, sino que máis ben é un problema do personal, que fai cousa de 2 meses, mes e medio, realizaron unha limpeza e uns desbroces na zona de Reboredo. Continúa ali pudríndose acumularon así en pequenos montículos e xa está volvendo outra vez a crecer a maleza con estas choivas, volve a crecer mellor aínda, pero está sin recoller desde hai 2 meses pois todo ali, os veciños que lle estorbaba para pasar co coche ou para entrar ás casas apartaron hacia algunhas esquinas, pero siguen ali e dixenme, oye, pero dille algo no concello que veñan aquí por onde vivo eu, sin ir máis longe. Na baixada da Mexilloeira, no Cruceiro, ali están ali ao lado. Tamén os bancos que están ali, pois de vez en cando Juan, podías botarlle un ollo porque están en un estado lamentable os bancos públicos. Hai 6 bancos ali preciosos de ferro fundido, pero as tablas están rotas, podridas, xa non se sentan porque teñen medo hasta romper os pantalóns cando se levantan. Entonces pedirche, bueno, pois que te fagas cargo do problema que temos ali. E por último, vimos na prensa, despois de preguntar aquí varias veces tamén o estado da subvención do IDAE, para que foi primeiro esta obra de aquí que se consideraba para o desdoblamento do vial entre a Rotonda das Garzas e a Cofradía, que logo se trasladou a Alexandre Bóveda. Vimos que finalmente que se concedeu esa subvención un pouco máis de 100.000 euros. Si ten a ben, pois como falamos antes das consultas populares, pois non estaría mal que fixera unha consulta, ainda que logo entendemos que ten a competencia para destinar eses recursos que veñen con cargo a un plan, o plan concellos da Diputación, entendo que é así, se non corríxeme vostede, señor alcalde, pois que teña ben pois consultar os grupos da oposición por si podemos facer algunha proposta para invertir, ainda que aquí tamén xa se fixo algunha de invertir, creo que foi, non sei se os compañeros de Esquerda Unida que propuxeron invertir aquí nesta plaza, na mellora desta plaza, eses 100.000 euros. Pero, bueno, se é posible, pois pedir algunha proposta dos grupos da oposición. Máis nada, pola miña parte. Señora Lamas. Vamos a ver. Vou facer 2 reivindicacións, que xa unha apoiando a solicitude que xa fixo Esquerda Unida para pôr un paso de peóns ou algo que sea seguro aí na salida ao lado da farmacia, do parking,
porque ademais o curso escolar xa empezou e agora resulta prioritario ese paso de peóns. Non é moi seguro, por aí cruzan os abuelos, os nenos, cando van as monxas a recoller os pequenos. E cada día é máis peligroso. E a outra é o contenedor que está a subir a calle do Pombal, que xa lle dixe unha vez señora Domínguez que impide a visibilidade o que sube por o Pombal, non ve o coche que lle sale que baixa do Monte da Vila, hasta que xa sei que aí hai un stop, pero hai que meter o morro pa diante para poder ver si veñen ou non veñen coches. Está xusto á izquierda según subimos, e tampouco ten moito sentido ali colocado, pero bueno. Despois, non sei se se pode ou non se pode, pero por cuestión económica non será. Ali onde o centro médico se pegan as esquelas e os bandos, cousas de interese para os veciños, porque é un sitio onde vai todo o mundo, nas farolas. Si se pudera pôr un taboleiro de corcho ou así na parede do centro médico, hacia dentro, para que as farolas non estén cheas de celo, papeles e demais, pois sería unha moi boa idea. Despois quería saber si a auga das fontes deste pueblo ou están estropeadas as fontes ou a auga non funciona ou que pasa con elas, porque nin a fonte do Galo, nin a fonte dos Caballitos, ninguna delas durante o verano botaba auga. Se é unha fonte, será para que se vexa, non sei, a auga. O mellor está estropeada, estou falando demais, pero... incluso me falaron de outra fonte pequeniña que está ali onde no callejón este que se mete aquí, donde vive María, que tampouco funciona. O mellor é algo que se acordou, non nada máis. Gracias. Sí, eu solamente teño unha pregunta. Creo que hai pouco máis dun ano aproximadamente, aquí trouxérase unha proposta de ordenanza de ruidos. Antes desa ordenanza, atendendo a unha solicitude que fixera o noso grupo municipal de que as cuestións técnicas pois se nos fosen explicadas previamente á súa votación, pois tivemos unha reunión con os técnicos dunha empresa que non recordo o seu nome, que estaba contratada polo Concello, que fora encargada de redactar a ordenanza e que estaba facendo outros traballos de control de ruido para o Concello. Naquel momento creo que se lle estaba pagando a empresa sobre un importe cercano aos 500 euros mensuais ou algo así, máis ou menos, estou falando de memoria. A pregunta é se a empresa continúa traballando para o Concello, se non é así, cando remataron estos traballos, estos pagos, e cal foi o concepto real do traballo desta empresa. Señor González. En liña co asesoramento que falábamos antes das hipotecas, estábamos tamén a que se intentara asesorar tamén aos veciños para a recuperación do IRPF do sistema de maternidade, da prestación de maternidade que se leva a sentenza. Entón, que dentro do Concello se organizara algún curso ou algunha charla ou mesmo os servicios municipais puderan prestar algún tipo de asesoramento. En canto a, saleu antes, a débeda con a Asociación Cultural polas actividades da Festa do México de 2017, por lo que temos entendido, en agosto foi cando se lle dixo que esa factura tiña que ir a pleno, polo visto que, porque nós habíamos dito en pleno que tiñan esa deuda. Non entendemos moi ben eso, como casi culpabilizándonos de que por culpa nosa ahora tiña que ir a pleno o pago desa factura, que non é así, que é porque hai que facer un recoñecemento da mesma, pero que dende agosto tuvemos un pleno en setembro e temos o pleno de novembro. Entón xa pudo ir a pleno ese recoñecemento para poder facer o ingreso á citada asociación. Entón, queremos saber cando vai a ir esa factura a pleno. Como
Como se está cubrindo a situación que pasou co persoal das pistas de pádel? Sabemos que será unha pequena, non sei se contratación a través do INEM ou tal, queremos que nos informara un pouco como se está cubrindo a situación dos técnicos que deberían estar traballando na pista de pádel despois de que tuveran que rematar por culpa da bolsa de emprego tuveran que rematar aos 6 meses o seu traballo. Cando se vai a sacar a adxudicación do concurso da Escola de Música e como vai afectar isto en caso de que gañe outra empresa, porque xa non creo que ten que ser público, entonces pode concurrir calquera outra empresa. Como vai afectar ao curso en liña, porque está ahora mesmo o curso en activo, se non me equivoco, xa están traballando, entonces como vai afectar en caso de que cambie de empresa que dé as clases. Cal é o grado de cumprimento da ordenanza de terrazas? Aplicáronse algunha sanción a algunha terraza? Non se aplicaron? Cando se vai a proceder a delimitar a pratería tal como se anunciou aos veciños xa hai máis de 2 anos, se non me equivoco, hai 2 anos, delimitar a pratería, o carril de circulación, digamos, ao marxe das terrazas. Temos queixas sobre a recollida selectiva durante a festa do marisco. Polo visto, os colectores de plástico e de cartón estiveron cheos. Entón, queremos saber se non se pide un reforzo, que pasou para que... Claro, a abundancia foi maior, pero estamos aquí en outras ocasións que se pide un reforzo da recollida para que non dé a mala imaxe que nos trasladaron os veciños. Temos constancia de problemas, a Concellería tamén ten, de que autobuses escolares chegan tarde aos colexios, por exemplo, en Conveniño chegan autobuses máis tarde do comezo das clases. Cando se pide unha inspección, que pase unha inspección, resulta que chegan puntuais. Non sei se o Concello está abordando de alguma maneira esa situación, pois a mellor facendo un seguimento para denunciar ante a Xunta esa situación. Entón, queríamos saber en que se está facendo. E, por último, sobre o Pexón, anunciouse esta semana que para mércores, o sea, pasado mañá, vai estar exposto documentación toda para a consulta dos veciños. Chócanos porque na última reunión quedamos emprazados a que nos trasladarían unha proposta para unha modificación ou inclusión nas ordenanzas. Non se nos trasladou a proposta, vai xa presentar, non se nos consulta, vai por libre. Sigue faltando, o sea, non se respostaron as alegacións, promesa feita polo alcalde. Non temos a valoración ambiental estratégica, clave para o Pexón, despois da lei do solo 2016, que creo que esa documentación incluso é a que lle solicitei por mail cando foi que nos entregaran e que nos dixo que estaba pendente, que era que os técnicos, un segundo, que era, perdone, na memoria e anexos falta a documentación relativa ao punto 3, 3A, 3B, 3C, 3D, páxinas 166 a 235. Anexos a memoria xustificativa da adaptación ao ambiente e protección da paisaxe, B, cumprimento da norma sectorial aplicable, C, análise de compatibilidade estratégica, AC, e D, informe ou memoria de sostenibilidade económica. Según os técnicos, nese momento dicíanos que, ya comenté na reunión, que faltaba, porque estaba vinculado a completar el estudio económico-financiero, indica en que artículos de la memoria urbanística se cumplen as exigencias. Entón, agradeceremos que se nos achegara esa documentación, ou se vai a subir, se non se vai a subir a web, pues bueno, se vai a subir a web xa excusa enviárnosla, porque xa colleremos na propia web. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Outeiro. Ben, eu quería facer varios rogos e preguntas. Un era relativo á festa do marisco.
gustaríamos que houbera unha valoración exhaustiva pois das diferentes apartados que comprenden a festa e en que puntos pois as cousas saíron máis ou menos como previsto e en cales por se fallou de forma clara, como pode ser o tema dos concertos e os cambios habidos e as variacións. Tamén o tema das visitas institucionais, nos que, por exemplo, non se invitou a corporación pois cando estuvo a señora presidenta da Diputación, de quen foi culpa, por que non se fixo ese convite, si se fixo cos delegados e subdelegada do goberno, ou tamén que o que fallou cando estivo unha tamén das máximas autoridades que nos visitaron, que foi a señora conselleira do Mar, e pois non se cursou invitación aos membros desta corporación. Tamén que tipo de si se cumpriron as expectativas nos concursos convocados polo Concello e sobre todo cales flaquearon, porque creo que o tema dos pinchos e a pantalla de publicidade e de anuncio dos actos, pois parece que non debeu cumprir as expectativas. Gostaríamos unha valoración disso. Despois, con respecto ao Pexón, señor alcalde, resulta que vostede anunciou o 17 de setembro que estaba pa semana, e a semana é que foron 6 semanas. Foron 6 semanas. E a mí sabe máis rima fácil daquel de vamos a contar mentiras, non? E ao cabo de 6 semanas tal, sabeme esa canción infantil. Ben, esperemos que a ver que nos ensinan ao cabo desas 6 semanas e a ver si bueno, xa se incumple en canto non vai ser unha exposición pública. Parece que vai ser unha pública exposición ou unha pública información ou algo así. E que garantías van a ter os veciños cando vexan aí imar nos sitios onde se expoña, que non, porque falou da página web, non sei que plazo hai para o tema dos paneis cos planos en papel, eso está aí tamén no aire. E entón, que garantías van a ter os afectados para poder facer valer os seus lexítimos intereses. Despois, co tema do parking que está na zona de Entre Hortas, detrás da Rúa Castelao, que nos preguntáramos de aquí si sabía as medidas da entrada esa que iba a haber, e lle preguntábamos que nos parecía que non sabía nin o que comprara. Vostede dicía que sí, pero non era capaz de dar unhas medidas nin unha cousa exacta. Pois preguntámonos cando se vai a cometer a facer a entrada, que ao principio vostede decía que se iban a cruzar 2 vehículos e nós cada vez vémoslo moito máis difícil. Moito máis difícil. E máis, se chegan a cruzar 2 vehículos, os peatóns ou pasan por debaixo ou pasan por riba. Entón, nos gustaría saber en que punto está ese aspecto. Despois tamén queríamos saber como avanza o novo vial ese proxectado desde a zona da Casa Cultura atravesando a Rúa das Bouzas para sair alá na Rúa Castelao en Escorpio. Sei que xa fixo movimentos cos veciños ou algo así, pero non teño nada claro como está avanzando ese novo vial e que perspectiva ten de que ano podrá estar construído e con que plazos conta. Despois outra cuestión era por o tema do heliporto, e isto vai ligado tamén ao horario dos baños que é ali ao lado do heliporto, que nos gustaría que houbera ali un horario de baños, porque a xente chega e non sabe cando están abertos, cando están fechados, pola tarde fechan, non sei. E eso, eu sempre cuestionei aí ese heliporto porque non me parecía o sitio idóneo para él. Pasa que foi unha cabezonería dos de Portos, que sabe Dios canto cobraron algúns por poñer un círculo pintado e un cataventos que onde vai que non hai cataventos no heliporto este, e a nadie lle importa nin interesa, estamos co mantemento e todo isto, pois aí non hai cataventos, marchou fallanos,
pero si está ao poste para poñelo, pero nadie se interesa. E unha cousa, pois, fisiolóxica. Eu estive presente nunha aterraxe de helicóptero no Monte da Vila para trasladar a un veciño do Grove por un tema dun posible infarto que parece que ao final evolucionou pois positivamente e non pasou a maiores ese episodio, pero falando co señor piloto, pois falábame eso, que eles no Grove o sitio onde para aterrar pois era o campo de fútbol, que estaba a 30 metros do centro de saúde, donde se derivaba os pacientes. E unha cousa biolóxica, decía, e aquí hai servicio, porque nosos pilotos tamén temos que ir ao servicio, mentras esperamos, porque a mellor hai que esperar ali media hora ou o tempo que sexa. E cousa que nestes heliportos dos portos, pois teñense que meter nunha escollera ou teñen que andar a facer así tal. E entonces agradecía que nos campos de fútbol só haber servizo para que eles poidan acceder ao servizo. E, por último, estamos interesados de como está o tema das xornadas da Centola, porque precisamente o día de San Martiño pois abre a veda da Centola para poder capturalas o día 12, luns, pero o día 11 xa se poden calar as artes no mar. Entonces queríamos saber, sendo Grove un referente mundial, sin dicirlo así, un referente mundial na mellor centola que hai no mundo, redundando, pois como se está enfocando o tema das xornadas de centola, que previsións hai e que plan de evolución van a ter sobre estas xornadas. Nada máis. Gracias. Señor Torres. Sí, boas noites. Quería falar da obra do Parque de Confín. A obra xa quedou claro que é unha chapuza. E quería saber quen é o responsable de que os cristais rotos se estuveran quitando con radiais, saltando chispas cara aos rapaces que ali xogaban, desa forma de actuar. Creo que hai máis horarios nos que non se usa ese parque para poder retirar os cristais. Por outra parte, fai un ano preguntamos en que situación se encontraban os libros que donaba Xoán Fuentes ao Concello do Grove, unha amplia biblioteca. En aquel momento se nos dixo que se iba a valorar, e queríamos saber cal foi esa valoración, se chegou a ela. Por outra parte, pareceme un pouco, supoño que será para gustos, pero un pouco aberración que nun edificio emblemático como este non haiga cartos para forrar un ascensor con pedra. Se me poña ese mamotreto que se puxo aí na parte traseira deste edificio. Pola miña parte, nada máis. Gracias, señor Lamas. Sí, unha pregunta. No pleno de xullo foi aprobada unha moción do Partido Galeguista Demócrata na que se buscaba a desafección dos terrenos do Corgo, acordando poñer nas mans dun bufete de abogados especializado nestes temas toda a información disponible para que emitira un informe ou ditamen xurídico que nos indicara os pasos a seguir para a recuperación destes terreos. Pasado este tempo, queríamos preguntar se xa se buscou e se atopou este bufete para que realice este traballo. Moitas gracias. Gracias. Pídolle meus compañeros moita brevedad porque quedan 15 minutos de pleno e ás 12 remata, o sea que, por favor, moi breves. Señora Domingo. Bueno, con respecto á primeira pregunta que me dice a que se refireu o señor Meis, decirlle que me parece mentira a nota de prensa que sacaron, parece mentira, pareceme unha falta de respeto total ao técnico de medio ambiente, que casi lle vou decir que é unha eminencia en reciclaxe, e vostede o sabe. Cando queira, vostede ou calquera outro membro da corporación, entre os dous facémoslle un relatorio. Ahora, se quere, podo lle pasar así algunhas notas que fixen este fin de semana.
non é un capricho do Concello do Grove sacar o contenedor verde, e o amarillo, e o azul, e todos os que hai que sacar. É unha normativa europea, é unha normativa que está por encima do Concello do Grove, está por encima do Estado español, é europea. O sea, me parece que cando lé, e además estou realmente ofendida pola nota de prensa, cando lé, non sabe o que lé, señor Meis. Cando queira, se ten algún problema, eu explícolle, pero que non se pode salir na prensa con falacias dicindo que foron veciños. Por suposto que o plan revitaliza, do que, por certo, o seu partido e os seus compañeiros ao principio se riron bastante, solo algún intelixente, como pode ser o alcalde de Sotomayor, que do PP tamén, se sumou ao plan revitaliza desde o principio, e a información, porque sabe perfectamente o problema que temos os concellos co tema da basura. Casi 400.000 euros pagamos por levar a Sogama, aparte de o gasoil, o personal e os camións. Non entendo, como vostede non sabe, que Sogama xa ten unha planta de reciclaxe de bioresiduos, porque sabe perfectamente que hai que deixar de emitir CO2. O sea, é algo... Parece tremenda a nota de prensa, señor Meis. Tremenda. Por suposto que hai contenedores marróns, e que ademais que mo faga calquera outro concelleiro que non tuvo nunca responsabilidades nese servicio, pero que me faga usted eso, que me diga vostede que hai camións que mezclan o reciclaje, pareceme tremendo. Podolle dicir que seguramente algún camión pasou e veu algún contenedor de plástico ou de cartón desbordado en plena festa do marisco, ou algún día puntual no Brán, e que sí, para evitar que esa imagen se dera na rúa, pois botaría no contenedor, como fai calquer veciño, un pouco cívico. Non lle digo que non se fixera, porque se fai a veces, pero hasta fan os veciños cando ven o contenedor desbordando. Con respecto á hostelería, eu son hostelera, como sabe, non? Bueno, pois a hostelería neste pueblo necesita unha reeducación, algunha infracción, hai constancia. Pediría que me respondera a pregunta cando poida. A cal delas, por favor, porque me preguntan moitas. Cal? A compostaxe, as preguntas que dixen sobre a compostaxe. Xe, estou respondendo. Estoulle respondendo que efectivamente hai que quitar o contenedor verde. Efectivamente, iso non quere dicir que sea mañán. Cando vostede queira ter conocemento do plan revitaliza, eu doulle todas as explicacións posibles. O que non vamos estar aquí hasta 1 da mañán. O que é triste que vostede... Ahora tocaba a min falar, señor Meis, por favor. O que é triste sacar unha nota de prensa como a que vostede quitou. O sea... Está mentindo. Non minto que... Outra cosa. Sí, silencio. María, seguimos contestando a cosas, venga. Si no, acabamos. Continuamos. Veña. Recollo o que dixo dos desbroces de Reboredo, seguramente foi un despiste e ninguén avisou, lóxicamente. O Estado, como sabe, a subvención dos 100.000 euros que viñeron efectivamente, non sei se recordan todos aquí presentes que pasou con esa subvención. Recorda, señor Outeiro? Recorda, señor... Recórdalo, non? Pois me parece que agora, como vostedes rexeitaron o cambio da subvención, vamos, e que aplaudían casi que todos coas orellas para que non nos la deran, puxeron todos os impedimentos posibles. Penso que o goberno ten que ser soberano para decidir en que se vai a gastar eses cartos. Bueno, por supuesto que sí, porque foi esperpéntico o espectáculo que deron casi todos con respecto a eso. Vamos, tremendo, foi tremendo. Cando superon... Sí, tremendo. Bueno, estáme contestando. Non puxemos a pedir a subvención, puxémonos as obras.
Sí, ben. Sí, espera que iso lle contestou, pero mire, están en turno de intervención, non interrumpa, que iso é de moi mala educación. É moi mala educación, señor Meis, silencio, silencio. Non hai turnos de réplica e ademais quedan 10 minutos de pleno, señor Meis. Cálmese, cálmese. Escoite coa tranquilidade que todos os meus compañeiros lle escoite. Si eu quero darlle. E máis, tranquilice, non me explique nada, que xa sei que é moi inteligente, pero non foi flexible nada. Mire, acaban de facer unhas preguntas, entonces, se queren que lles contestemos, lle contestamos, se non, levantámoslo pleno e xa recibirán a resposta. Ahora, deixe falar aos meus compañeiros, porque non ten vostede razón, de acordo? Non ten razón. E mire, xa lle vou contestar eu, que non lle vai contestar a miña compañeira. É o mismo que o crédito e auditorio. É o mismo. Unha cousa vai coa outra, e se non votan unha cousa, non votan a outra. Vostedes non apoiaron a obra de Alexandre Bóveda e agora queren que vamos a facer con os 100.000 euros. Pois xa yo digo eu, miren, con eses 100.000 euros vamos a dedicar a continuar obras de mellora para o Camiño Seguro e a mellora seguranza vial en Rosalía de Castro, en Conchases e en Alexandre Bóveda. De acordo? A través de cartos, por certo, que nos dá Deporense, Diputación de Pontevedra, 450.000 euros. Porque a Xunta nin está, nin se lle espera. Contestada a pregunta, pois eso van os 100.000 euros. Seguimos. Teñen que disculpar co tema dos pasos de peóns, pero estuvo de vacacións Tino, que é o que se dedica ás labores de pintado, e, bueno, pois despois a Festa do Marisco, como vostedes coñecen, pois métesenos nunha vorágime en que non podemos dedicarnos a certas cousas e que o personal pois se dedica a suplementar un pouco o personal da festa, non? Esperemos que ahora en breve que o poida realizar. Pedimos hai pouco un proxecto para o muro do terreno que se comprou para dar acceso ao aparcamiento e todavía non temos os resultados, non? A partir de eso teremos que pedir permiso a patrimonio porque está a zona afectada e, claro, para nós sería pois vamos a facelo canto antes, pero esperemos que sea o máis axiña posible. Que ancho vai quedar de día? Pois eu agora mesmo, mentres non... Cando o proxecto contestaremos, sí. Pero vais a cruzar dos coches ou non? Cando teñamos o proxecto, o contestaremos. Ni siquiera sabe eso? No, ni siquiera sei iso. Entón que comprou usted? O contenedor da Rúa Pombal sí que avisei o servicio e o técnico tiña conocemento, non sei por que non se cambiou. Mañán pregúntolle e doulle unha resposta. Canto ao tabueiro de anuncios do centro médico, pois é unha boa idea. Tratarei de... As fontes a maioría están estropeadas e perdían agua, por eso non estuveron en funcionamento debido á sequía e a cantidade de restricción de agua que tiñamos. Esa que se refiere aí á Rúa do Corvo está estropeada desde que se fixo, o sea, pero bueno, podemos lle dar unha volta. Silencio, por favor, non ten posesión da palabra. Por favor. A ver, máis. Queixas durante a recollida selectiva da festa son coñecedoras, sí que hubo reforzo, ademais casi que todos os días, pero bueno, pois a afluencia foi bastante, hubo moito consumo e hai que reconocer que, sobre todo no cartón, que a hostelería e o comercio ten unha recollida diaria exclusivamente para eles. Moitos deles non a usan nin pretenden usala, entonces enchen os contenedores de cartón que realmente son para máis que para a hostelería e o comercio, para os veciños, porque eles teñen unha recollida propia, non? E, bueno, pois sí, hai que darlle unha volta a eso e tratar de reforzalo. Os baños do heliporto, pois sí, sería unha idea estupenda que os baños do heliporto estuvesen abertos todo o ano, igual que me demanda
moita xente que estén os de todas as playas e os da Lanzada, pero o custe e o personal que ten o Concello faisenos totalmente imposible asumir semejante cousa porque somos bastante incívicos. O sea, hubo días, esos baños xa na primavera estuveron abertos, pero hubo personal que se negou taxantemente, o sea, preferían renunciar ao traballo que ir a limpar eses baños. Con eso yo digo todo, señor Outeiro. Eso pregunto por los horarios. Ahora mesmo está cerrado. En Obrán está aberto porque hai máis personal, pero ahora mesmo, despois da festa do marisco, pechanse porque non... Cando teñen previsto abrir outra vez? A Semana Santa? Sí, normalmente cando hai un pouco máis de personal da Diputación. De feito, por exemplo, hoxe a Comisión de San Martiño suxerinos se podíamos abrir esos desa zona para os días da festa, por suposto que sí, pero bueno, hai que facer un reforzo de personal. Non contamos con personal suficiente para esa demanda, xa nos gustaría. Eu só pido eso, que se poñan os horarios para que a xente sepa que cando está aberto e cando non. Porque hai xente que chega moi forzada aí ao baño e por encima empeza a abrir na porta e non está e se mete un doble problema. A ver, por favor, vamos a ordenar isto. Miren, unha cousa. Xa sei que lles molesta moito, pero mira, estuveron trasladando preguntas, verdad? Preguntas. O señor Meis trasladou unha pregunta sobre compostaxe, de feito reiterou a concelleira que lle contestara a pregunta, vostede está pregando pregunta. Están equivocados outra vez e non quería volver a abrir un debate. Nas preguntas non hai opción a contrarresposta nin intervención. Outra cosa son os rogos, pero como todos son preguntas, non teñen dereito a falar. Polo tanto, por favor, non hai opción de debate nin de resposta. Outra cousa é un rogo que se podría haber un debate sempre cando se decida. Entonces, por favor, permitan que os meus compañeros rematen de contestar as preguntas e rematámoslo pleno. Porque non teñen dereito a un debate porque son preguntos. Señor secretario, é así, perfecto. Está... Bueno, non é así. Mire, señores, contestamos por escrito, se levanta el pleno, son las 12 menos 5 de la noche. Es que ya le contestáis hasta al secretario. Las preguntas no tienen derecho a réplica, Fernando. Mira, vos podés levantarnos y marchar, respondernos por escrito, podés levantar la sesión y marchar, pero si nos dades a palabra... Los ruegos no sí tienen derecho a réplica las preguntas. Por tanto, só estou replicando nos rogos. No, rogos se pregunta. Ya lo hacemos mal. Porque fixo yo un pedido. Se compromete a responder por escrito. Sí. Se compromete a eso. Además tenemos un mes de Yo me pregunto, ¿qué carajo tenemos que hacer si no nos contestaba nada? Todo lo que